Ben, boas tardes a todos e a todas. Damos comezo á sesión ordinaria do Pleno da Corporación correspondente ao mes de febreiro do ano 2025. O primeiro punto, como de costume, da parte resolutiva é a aprobación das actas, neste caso tres actas, as tres primeiras desta anualidade. A primeira delas é a aprobación da acta número 1, correspondente ao Pleno en sesión extraordinaria e urxente do 13 de xaneiro do ano 2025. Non sei se hai algunha consideración sobre a acta. Sí. Gracias, señor alcalde. Boa tarde a todos e a todas as presentes, así como a xente que nos ven das súas casas. Como xa fixemos no pleno anterior e como xa advertimos, o Grupo Municipal Socialista vese na obrigación de non aprobar as actas das sesións plenarias anteriores debido novamente á falta de resposta por parte da alcaldía aos rogos e preguntas formuladas en pleno. Entendemos que esa situación vulnera os dereitos da oposición para poder responder ás cuestións que se plantea desde a veciñanza. Incumple o artigo 97.9 do Regulamento de Funcionamento e Réxime Xurídico de Entidades Locais, o ROF, donde o alcalde ten que dar resposta ás preguntas formuladas no pleno, xa sexa na mesma sesión ou na sesión seguinte. Así mesmo, o artigo 77 da Lei Reguladora das Bases de Réxime Local establece o dereito dos concelleiros para recibir a información necesaria para o desenvolvemento no seu traballo, co cual seguimos nunha dinámica similar a que vimos acumulando ao longo desta legislatura, e o que expoñemos con esta exposición é que solucione esta situación. Non creo que sea ninguna exigencia que non nos corresponda como grupo de oposición, e lle agradeceríamos que no vindeiro pleno se solucionara. Moitísimas gracias. Pasamos á aprobación das actas. Votos a favor da acta. Transición Común, Partido Popular e BNG. Votos en contra, Partido Socialista. A segunda é a acta número 2 do ano 2025, correspondente á sesión ordinaria correspondente ao mes de xaneiro, celebrado o día 30. Non sei se hai algunha consideración sobre a acta. Pasamos á votación. Votos a favor da acta. Transición Común, Partido Popular e BNG. Votos en contra, Partido Socialista. E a terceira é a acta correspondente á sesión extraordinaria e urxente do Pleno da Corporación celebrado o día 10 de febreiro do ano 2025. Non sei se hai algunha aportación. Se non, votamos. Votos a favor da acta. Transición Común, Partido Popular e BNG. Votos en contra, os do Partido Socialista. O seguinte punto da orden do día é a aprobación do convenio entre a Secretaría do Estado de Seguridade e o Concello de Rianxo para a incorporación do Corpo de Policía Local ao Sistema de Seguimento Integral dos Casos de Violencia de Género, o denominado Sistema Biogen. Ten a palabra a conselleira de Política Social para comentar o asunto. Grazas, señor alcalde. Boas tardes a todos e a todas. Poñéndonos en antecedentes, en marzo do 2006 asinouse entre o Ministerio de Interior e o presidente da Federación Española de Municipios e Provincias o protocolo de colaboración e coordinación entre as forzas e corpos de seguridade do Estado e os corpos da Policía Local para a protección das víctimas de violencia doméstica e de xénero. En decembro do 2019 acórdase a integración do Corpo da Policía Local de Rianxo no Sistema de Seguimento Integral dos Casos de Violencia de Xénero do Ministerio de Interior. En xullo do 2020 asinouse o protocolo de colaboración entre o Corpo da Guardia Civil e o Corpo da Policía Local de Rianxo destinado a garantir o cumprimento das medidas xudiciais de protección ás víctimas de violencia de xénero. A finais deste mesmo ano, subscribiuse o convenio entre o Ministerio de Interior e o Concello de Rianxo para a incorporación do Corpo da Policía Local no Sistema de Seguimento Integral dos Casos de Violencia de Xénero, finalmente aprobada a ratificación da Resolución da Alcaldía número 986/2021 de aprobación de dito convenio. Finalizada a vixencia deste primeiro convenio, preséntase nos hoxe a posibilidade de darlle continuidade a esta colaboración durante os vindeiros 4 anos, a través da cal o Concello de Rianxo asume unha serie de compromisos.
Entrando máis en detalle, desde o 2020, ano no que o Concello de Rianxo comeza a colaborar co Ministerio de Interior no Sistema de Seguridade Integral dos casos de Biogen, a Policía Local destina 3 efectivos que controlan asiduamente os casos baixos e non apreciables das parroquias de Taragoña e Rianxo, sendo ambas as dúas as de máis poboación do noso municipio. Os casos altos e medios do termo municipal, así como os baixos e non apreciables das parroquias de Asados, Araño, Leiro e Isorna, seguios a Guardia Civil con personal especializado e destinado exclusivamente para este cometido. Ademais, na actualidade, a Policía Local de Rianxo está coordinada coa Unidade de Violencia de Xénero da Garda Civil e coa Unidade de Violencia de Xénero da Subdelegación do Goberno da provincia da Coruña, realizando cursos e xornadas de formación impartidas polas distintas administracións durante todo o ano para a mellora deste servicio tan necesario. Se recordamos os datos dos últimos anos, recordemos que son un total de 1.296 as vítimas mortais de violencia de xénero en España desde o 1 de xaneiro do 2023 ata a actualidade. Polo tanto, co fin de darlle seguimento e protección de forma rápida, integral e efectiva ás vítimas de violencia de xénero e aos seus fillos e fillas, hoxe propoñemos á Corporación Municipal nesta sesión plenaria ordinaria do mes de febreiro a aprobación do convenio entre a Secretaría de Estado de Seguridade e o Concello de Rianxo para a incorporación do Corpo da Policía Local ao Sistema de Seguimento Integral dos Casos de Violencia de Xénero, Sistema Biogen, dándolle así continuidade e profundizando en todas as medidas de protección cantas sexan necesarias para previr e evitar riscos de novas agresións. Moi ben, moitas grazas. Abrimos agora un turno de intervencións. Ten a palabra o BNG. Moitas grazas e moi boa tarde a todos e a todas. Nos vamos a votar a favor desta proposta porque entendemos que é un programa que xa estaba implementado, que xa estaba en marcha e que é beneficioso para o Concello. O que nos gustaría é saber e gustaríanos que así se faga que se o corpo de policía se lle está facilitando unha formación específica para formar parte deste sistema Biogen e tamén pensamos que sería beneficioso que tanto para o propio para o funcionamento do propio sistema como para as propias usuarias que se tente aumentar a presencia de mulleres entre as profesionais deste corpo de policía local. Sen máis, estamos a favor. Moi ben, moitas grazas. Partido Popular. Boas tardes a todos. Non vemos ningún inconveniente nin prexuízo en esta incorporación e continuidade deste protocolo de cooperación e integración do sistema Biogen. Vamos a votar a favor e darlle continuidade. Moitas gracias. Moitas grazas. Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Dendo o PSOE de Rianxo consideramos que a loita contra a violencia de xénero debe ser unha prioridade absoluta na acción municipal. A adhesión da Policía Local a este sistema, como xa comentou a voceira, xa se viña facendo anteriormente e nos agrada que se continúe. É un paso necesario para mellorar a coordinación entre as forzas de seguridade e garantir a protección máis efectiva para as víctimas. O sistema Biogen permite unha resposta máis rápida e eficaz e facilita o segmento nas zonas de protección. Confiamos que este proxecto siga avanzando con máis firmeza se cabe, con máis accións de divulgación das que se están facendo e instamos a iso ao conxunto de actores implicados a que intensifiquen as campañas de divulgación de procedementos ante cualquier tipo de agresión e se intensifique o traballo de concienciación a nivel municipal. Confiamos que o ocorrido neste ano 2024 non volva a suceder e datas tan relevantes como 25N non se vexan suspendidas e non haxa ninguna data ni ninguna proposta alternativa. Creemos que son datas significativas onde se pode concienciar a veciñanza sobre este tipo de situacións e consideramos que deben de ser determinantes. O noso voto, evidentemente, vai ser favorable. Moitas gracias. Moitas grazas. Pasamos, entón, á votación da proposta dese convenio entre a Secretaría do Estado
de Seguridade do Consello de Rianxo para a incorporación do Corpo de Policía Local ao sistema de seguimento integral dos casos de violencia de género, o sistema Biogen. Votos a favor da proposta. Queda entón aprobada por unanimidade. O terceiro punto é a aprobación definitiva do regulamento do funcionamento do Servicio de Atención Temperá do Concello de Rianxo. Con data do 4 de novembro do ano 2024, someteuse a anuncio consulta pública cidadá o borrador do dito regulamento, un anuncio que non foi obxecto de ninguna proposta, de ninguna achega, e con iso, con os demais informes preceptivos, o 20 de novembro de 2024 elevouse ao pleno a aprobación inicial do regulamento do funcionamento, que foi efectivamente aprobado o 28 de 11 do 2024, someténdose posteriormente, a partir do día 5 de decembro de 2024, esta aprobación inicial a preceptiva exposición pública tras a súa publicación no Boletín Oficial da provincia. A partir de aí, presentáronse unha serie de alegacións que se estima oportuno desestimar e manter a redacción que xa o Pleno aprobou en primeira instancia e que se estima desestimar polas razóns que explica a conselleira de Política Social. Grazas, señor alcalde. Como xa nombrou, consideramos desestimar as alegacións, posto que, en canto á alegación 1, consideramos que non procede a modificación do artigo 2, no cal se fai referencia aos principios reitores da Rede Galega de Atención Temperá definidos no artigo 3 do Decreto 183/2013 do 5 de decembro, polo que se crea a Rede Galega de Atención Temperá. En canto á alegación número 2, estudado o contido desta alegación, estímase que tanto na redacción actual do artigo como en canto a normativa rexe estes servizos se incorpora o sinalado na redacción proposta. En canto á alegación número 3, consideramos que non procede a modificación do artigo número 5 en relación a definir con exactitude a franxa horaria na cal se presta o servizo, dado que de producirse modificacións na mesma, polos motivos que foran, sería necesario proceder á modificación do regulamento. Tal é como se recolle no regulamento inicialmente aprobado, está perfectamente delimitada a temporalidade do servicio. O servicio prestarase todos os días da semana, de luns a venres, en horario de mañá e 2 días tamén en horario de tarde, cun mínimo de 2 horas desde as 3:30 en diante, cunha intensidade de 7 horas diarias. En canto á alegación número 4, a determinación específica do persoal que en cada etapa do servicio se fará cargo do mesmo defínese no prego de prescripcións técnicas que rexe a relación entre o Concello de Rianxo e a entidade que resulte adxudicataria do servicio. En canto á alegación número 5, a determinación das funcións do personal que en cada etapa do servicio se fará cargo do mesmo defínese no prego de prescripcións técnicas que rexe a relación entre o Concello de Rianxo e a entidade que resulte adxudicataria do servicio, polo que se propón de estimar esta alegación. En canto á alegación número 6, o servicio xa ten un responsable municipal que é a persoa encargada de velar polo cumprimento do regulamento, así como do prego de prescripcións técnicas e prego de condicións administrativas. Esta persoa é a educadora familiar dos servicios sociais do Concello de Rianxo. Para abordar calquer outro aspecto relativo a este servicio, xa existen outros foros nos que os diferentes grupos municipais que integran a Corporación Municipal poden solicitar a información que estimen oportuna, o Pleno da Corporación, as comisións informativas, entre outras, polo que tamén se propón desestimar esta alegación. En canto á alegación número 7, con referencia ao artigo 11 do regulamento, o acceso ao servicio prodúcese únicamente por derivación do Servicio Galego de Saúde, non procedendo a definir ningún tipo de criterio sobre algo que non é competencia municipal,
Polo tanto, tamén propoñemos a desestimación desta alegación. En canto ao artigo 12, a alegación que se plantea, compre sinalar que o acceso ao servicio prodúcese únicamente, unha vez máis, polo Servicio Galego de Saúde. Polo tanto, non é competencia municipal, polo tanto, desestimamos esta alegación. En canto á alegación número 8, compre sinalar que guía á que se refire non é competencia municipal establecida, sino que foi elaborada pola Xunta de Galicia e plasmada no denominado Protocolo de Coordinación, Intervención e Dirección Interinstitucional en Atención Temperá, protocolo que debe ser observado na prestación do servicio tamén no noso municipio, polo que tamén se plantexa a desestimación. En canto á alegación número 9, compre sinalar que as causas de finalización dos servicios de atención temperá están recollidas no artigo 12 do Decreto 183/2013 do 5 de decembro, polo que se crea a Rede Galega de Atención Temperá, correspondendo aos profesionais determinar o cumprimento dos obxectivos establecidos. En canto á alegación número 10, proponse desestimala, dado que a relación entre a Administración e as persoas administradas xa ben definida na Lei 39/2015 do 1 de outubro do Procedemento Administrativo Común das Administracións Públicas. Cabe resaltar que este regulamento xa foi aprobado no pleno ordinario de novembro, polo tanto, consideramos que se deben desestimar todas estas alegacións presentadas. Moitas grazas, por tanto, que se somete a votación. En primer punto, admitir a trámite as alegacións interpostas. En segundo lugar, a súa desestimación. En terceiro lugar, aprobar expresamente con carácter definitivo a redacción final do mesmo, que quedaría exactamente igual que foi aprobado xa polo Pleno da Corporación. Antes de pasar á votación, abrimos un turno de intervencións. BNG. Moitas gracias. En canto a este punto, como xa comentamos nas anteriores comisións e anteriores plenos, nos pensamos que este servizo de atención temperá debería ser un servizo público que estivese dentro de unha rede xeral pública, coordinada tanto polo sistema educativo público como polo sistema sanitario público. Mais, en canto ao regulamento que se propón, estudando as alegacións que se propoñen por parte do grupo do PSOE, o que queríamos é solicitar que se debatan unha a unha as alegacións, porque pensamos que algunhas delas poden enriquecer e mellorar o texto. Pero, en todo caso, agora non podemos modificar a proposta que se fixo ao pleno, que é a desestimación conxunta, e foi a tramitada. En todo caso, tería que eso formularse con anterioridade ou incluso apoiar algunha das alegacións por separado coas súas propias alegacións, pero non vamos agora dividir o expediente en alegación por alegación. Quero dicir, agora a proposta que se mantén, ou sea, a proposta que se levou ao pleno é a de admitir a trámite as alegacións e desestimalas polas razóns dadas. Xere eso o voto que xere por parte do seu grupo, pero en todo caso a proposta foi así sometida á comisión pertinente e foi así levada ao pleno, por tanto, así debe prosperar. Moi ben, daquela queremos comentar que nós apoiamos e estamos de acordo cas alegacións 4 e 5 que aluden aos artigos 6 e 8, porque entendemos que as referencias que fan en canto o persoal, os perfiles profesionais e as funcións destes perfiles profesionais deberían estar dentro do control por parte do pleno,
e aquí plantexase que non sexa así, senón que sexa realizado por un decreto da alcaldía, e entendemos que non debería ser así, que debería ser por parte do Pleno. Por eso estamos a favor destas alegacións. Como non podemos debatelas unha a unha e apoialas, vamos a absternos neste punto. Moitas grazas, Partido Popular. Moitas gracias. Unha vez analizadas as alegacións, as contestacións oportunas, vamos a ratificar o acordo plenario do 28 de 11 do 2024 votando a favor. Eso non quita que, como ben comentaba a compañera do BNG, bueno, se hai criterios ou bases para modificar algunha ou mellorar este regulamento, que en comisións posteriores pois se debatan e se analicen e se mellore ese perfil de este acordo. Tamén indicar que, bueno, é o primeiro ano que se lanza este plan e, bueno, todo o que se pode ir mellorando no día a día, pois será benvido. Moitas gracias. Moitas grazas, Partido Socialista. Moitas gracias, señor alcalde. Unha pregunta para a señora secretaria. É posible anular a exposición do punto do pleno a estas alturas? É posible solicitar que se quite este punto da orden do día, dada as dudas que plantean os outros partidos? Pero non pode solicitar? Sí, eu creo que vendo as dudas que se plantean desde os diferentes grupos, eu entendo que nosa postura é clara ao respecto e entendemos que se hai esas dudas pois se poida facer unha proposta conxunta. Entendemos que sería o coherente e o responsable pola nosa parte e solicitamos á alcaldía que anule este punto que genera unha comisión de seguimento con carácter urxente e facer as valoracións oportunas para poder ter un regulamento que garanta a seguridade das familias. Non hai motivo, do meu punto de vista, para proceder desa maneira. O tempo de exposición pública do regulamento despois da súa aprobación inicial foi o que establece a normativa. Houve tempo máis que de sobra para presentar as alegacións oportunas por separado, conxuntamente, o que se estima oportuno. Foi tramitado como corresponden esas alegacións, foi sometida á comisión informativa previa ao dito regulamento, foi elevado ao pleno e unha vez elevado ao pleno hai unha maioría absoluta dos conselleiros desta corporación que ratifican a redacción inicial. Por tanto, non hai motivos desde o meu punto de vista como para non continuar co expediente. Ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Pois a verdade que xa non sabemos moito por onde continuar, porque se facemos un pouquiño de memoria, cando vostede fai alusión a de que non houve ninguna alegación cando se publicou no tabuleiro de anuncios, eso non é certo. Non é certo. Este partido, creo que foi o 4 de outubro, creo que emiteu varios correos en conforme instaba a alcaldía a publicar un borrador no tabuleiro de anuncios para que tanto as familias como os partidos da oposición pois tuveramos a oportunidade de ver ese borrador e poder traballar sobre el de forma conxunta, que é o que correspondía en ese momento. O reiteramos por activa e por pasiva de que era necesario dispoñer dese borrador, hasta tal punto que solicitamos por rexistro unha copia do mismo. Non tuvemos ninguna resposta ao respecto hasta que foi ao pleno creo que era do 30 de outubro, onde se fixaron as valoracións oportunas. En ese pleno, ademais, este grupo quixo presentar unha emenda e é o propio alcalde o que non a acepta e nos insta a facer as alegacións oportunas. E iso foi o que fixemos. A verdade que non podemos comprender como entendemos que mellor algunha das alegacións propostas pois sí que se pode ser debatida e entendida como se pode incluir ou non no regulamento, pero temos que entender que a maior parte das alegacións que se presentaron son alegacións que aparecen reflexadas en outros regulamentos de outros concellos. A pregunta que nos facemos é por que esas alegacións non se teñen en conta no Concello de Rianxo.
Porque en outros concellos, en outros regulamentos, sí que se pode poñer, e en cambio no de Rianxo, non. Esa é unha pregunta que sería interesante que alguén nos respondera. Creemos que o que nace con erros ou con deficiencias non significa que estea abocado ao fracaso, e por eso é o impulso que estamos intentando facer, e por eso nos presentamos as alegacións. Para poder solucionarlo fan falta dúas cousas importantes. Unha que é o esforzo e o compromiso, por outro lado é a aceptación da crítica constructiva. É dicir, lamentamos de verdad que non se tuvera en conta ningunha das alegacións propostas, porque é unha declaración rotunda a non querer abordar unha discusión en base a un regulamento que beneficia ás familias de Rianxo. E nos entristece, verdad, porque ao final vemos que estamos intentando defender unha situación e expoñer o que entendemos que un goberno de esquerdas ten que defender, que é poñer as persoas no centro de toda a atención, e vemos que en este caso non se está facendo. Non vamos a entrar a debatir todas as cuestións presentadas, vale? Intentaremos dar algún matiz en algunha das que entendemos que son máis significativas. O que se pretendía con estas alegacións a nivel xeral era darlle seguridade ás familias que tuveran conocemento do horario e que sepan de forma concreta como se vai a desenvolver o servicio. No prego de prescripcións técnicas que vostedes presentaron agora na licitación do servicio, pon claramente o horario. E en outros moitos regulamentos a nivel municipal, o horario aparece detallado. Por decreto da alcaldía se pode modificar como se fixo en outras ocasións. Non é un problema reflexar o horario. Eu creo que é unha exposición clara de que o Concello de Rianxo quere velar e ter o control dun servicio que entendemos que debe ser un servicio público, pero non sendo, entendemos que a participación e a involucración do Concello ten que ser máxima, e iso parte por ter un regulamento que garanta ás familias unha atención que entendemos que se pode mellorar a día de hoxe. Entendemos que os perfis profesionais non tiñan que aparecer como reflexados como tal, pero o que nos asusta un pouquiño é o que aparece reflexado no prego de prescripcións técnicas, que é que calquera outro perfil profesional contemplado no marco da rede galega poida ser utilizado cando as necesidades do servicio así o prevén. Nos entendemos que debe ser así. Entendemos que pode ser así. O que non entendemos é que eses perfis vayan asociados ao pago dunha subvención. Poden ir asociados ao servicio, evidentemente, pero se o Concello decide que haxa outros perfis profesionais, terá que ser o Concello quen asuma o coste deses perfis profesionais, porque na subvención, repetimos e reiteramos, que van asociados unhas horas, 5.300 e pico, se non recordo mal, non sei o dato concreto, pero van referido a 3 perfis profesionais concretos que van a realizar 1.720 horas cada unha. Non falamos de outros perfis profesionais, co cual, se hai demanda do servicio e se incrementa e entendemos que haxa que solventalo, o Concello terá que dispoñer dos recursos necesarios para solventar esa situación, non utilizar unha subvención para poder privar, digamos, dos recursos que se obtén a través dela aos veciños e as veciñas de Rianxo. Facemos alusión tamén a un dos puntos, e creo que era o punto F dunha das alegacións, que era a entrega dos informes das atencións individualizadas. As familias non están recibindo ese informe. Hai familias que están asistindo ao servicio a día de hoxe e non teñen ese informe. É dicir, non saben o plan individualizado que lle corresponde seguir ás súas familias. Hai familias a día de hoxe que non poden entrar cos seus fillos ao servicio, cando nos mismos servicios de atención temperá en Santiago sí que o facían, ou mesmo en outras situacións de atención privada sí que o facían, e ademais yo recomendan. Aquí non. E o que nos sorprende, sobre todo, é a posición municipal. É dicir, lonxe de acompañar a familia, lonxe de defender as familias, digamos que obviamos toda esa parte. Anulamos, como protesta a queremos anular, non. E iso é o que tratamos de reflexar con estas alegacións, que as familias teñen a seguridade de como queixarse
e a quen queixarse, como reclamar, como presentar unha suxerencia. Eso que ten que aparecer reflexado nun regulamento. Non fai falta facer mención ao regulamento autonómico. O Concello de Rianxo teñe que explicar ás familias como quere o Concello de Rianxo que se relacione o servicio coa empresa. E iso lle corresponde ao Concello, non lle corresponde a nadie máis. E ese é o que entendemos que teria que facer un goberno que realmente está ao lado das familias. Non temos moito máis que expoñer, agradecerlle as exposicións tanto da voceira do BNG como do voceiro do Partido Popular, porque entendemos que eso sí que é unha situación responsable. Lamentamos que non se poida debatir con máis profundidade, que sí que sería o que nos correspondería facer, e a nosa proposta vai no sentido que acabamos de explicar e de apoiar claramente ás familias de Rianxo. Moitísimas gracias. Moitas grazas. Non vou repetir ningún dos argumentos xa expostos pola conselleira de Política Social en relación ás distintas casuísticas. En todo caso, si comentar que non é certo que se presentaran alegacións de ningún tipo cando se someteu a consulta pública cidadán o regulamento. Con data de 16 de 11 de 2024 emiteuse o informe de rexistro do Concello de Rianxo, onde non consta ningún tipo de alegacións presentadas, e o regulamento veu ao pleno sin que houbera ningún tipo de alegación presentadas en aquel momento, e así consta, insisto, nos informes de Secretaría preceptivos polo tanto. Pasamos a... Sí. Bueno, en todo caso, se hai unha dúda respecto disto, non sei se a Secretaria pode aclarar, entendo. Por rexistro non. Tamén aclaro, perdón. Por rexistro non. Tamén aclaro que sí que existiron eses correos electrónicos. Podo dicilo. Que non son alegacións, por tanto. Votamos a... Sí. Gracias, señor alcalde. Creo que nos corresponde un segundo turno en base, non sei, creo que na normativa creo que hai un segundo turno de debate en caso de que algún grupo o solicite. Agradezolle... Non hai segundo turno despois de que eu interveño, en todo caso, continúo a exposición. Pues agradezolle a oportunidade de poder matizar. Nós non presentamos alegacións en aquel momento. Eso foi o que dixo. Non dixemos eso. Nós o que fixemos foi solicitar por rexistro unha copia do borrador do regulamento que vostedes publicaron. E insistimos e reiteramos que se publicara no tabuleiro de anuncios, mas nos correos o expresaba de forma clara, que se publicara para que as familias tuveran unha base sobre a que poder facer unha alegación, é dicir, poñer esa nota. É dicir, as familias non sabían o que se iba a tratar, porque se ese borrador chegara a algunha familia en aquel momento ou chegara a algún grupo da oposición en aquel momento, pois sí que alegaríamos, seguramente, e desde outra perspectiva, seguro moito máis xusta para as familias e tamén xusta para a oposición, co cual non é certo que nós presentamos alegacións por rexistro. Nós solicitamos unha copia do borrador e que se publicara no tabuleiro de anuncio ese borrador. Moitísimas gracias. Aclarada feita entón a cuestión, pasamos a votar. Votos... Sí. Visto a problemática, as dudas que xorden no Grupo Municipal Socialista por aclarar este tema, vamos a cambiar o sentido de voto, vamos a absternos nesta... Queremos que se aclaren todas as dudas. Este regulamento xa foi aprobado en pleno, está en vigor, necesitamos a ratificación. Se hai algún tipo de dudas, por la nosa parte non vamos a ser quen de impedir esta resolución, a aclaración de dudas. Moitas gracias. Non hai dudas de ningún tipo. Hai unhas alegacións presentadas no marco dos prazos que se establecen antes e despois de elevar ao pleno. Hai unhas alegacións que, en base a unha serie de argumentos, se opta por estimar ou desestimar, e nada máis, non hai ningún tipo de duda nese sentido. En todo caso, elevase unha vez que a proposta feita por este goberno se metes a votación correspondente. Pasamos entón a votación da proposta. Votos a favor, Renxo en Común, abstencións, Partido Popular e BNG, votos en contra do Partido Socialista. Pasamos... Non queda...
Non, Non queda aprobado, por tanto, o regulamento. correcto. Quedaría todo o regulamento sen aprobar. Pasamos ao punto cuarto, que é a ratificación da resolución da alcaldía, adhesión á central de contratación. O 1 de xaneiro do ano 2010, a Federación Galega de Municipios e Provincias asinou un convenio con Correos e Telégrafos S.A., con Correos, para prestar o servicio postal aos concellos galegos, un convenio ao que estaba adherido, entre outras moitas entidades, o Concello de Rianxo. O abeiro deste convenio viñas aplicando dende fai anos unha serie de descontos, no que ten que ver co envío de cartas certificadas, notificacións, etc. Con todo, transcurrido máis de 10 anos, ao coincidir o obxecto deste convenio con un contrato típico de servicios, a Federación Galega de Municipios e Provincias, por razóns de seguridade xurídica, tivo que licitar o servicio, pero iso usou a fórmula da central de contratación, pola cal a Federación Galega de Municipios e Provincias adxudicaría o contrato para outros entes do sector público. E no momento da presentación desta licitación, cando contactan coas administracións locais de Galicia, entre elas con este Consello, co efectos de recabar o interese ou non das distintas entidades locais en participar na dita licitación para facer un cálculo estimado do valor do contrato. O Consello de Rianxo adírese inicialmente a través dun decreto da alcaldía, porén, unha vez que se elevou o dito decreto ao pleno para a súa ratificación, o pleno, en sesión celebrada o 1 de agosto do ano 2024, non respaldou o decreto asinado coa maioría necesaria. A día de hoxe, transcurridos uns meses, máis de medio ano, volvemos a propoñer a ratificación desta adhesión, pois, unha vez que se adxudicou o contrato pola FEGAMP, coñécense uns datos que naquela altura eran previsibles, pero que agora son, en todo caso, certos. A entidade adxudicataria resultou ser a mesma que coa que xa a FEGAMP tiña asinado o convenio anteriormente, Correos e Telégrafos S.A., agora Sociedade Estatal de Correos e Telégrafos. A porcentaxe de descontos ofrecidos por esta entidade coinciden exactamente cos descontos que se aplicaban ao abeiro do convenio asinado no ano 2010 e, por tanto, a elevada porcentaxe de descontos que contén o contrato centralizado, máis propios da Administración Central ou Autonómica, acádase grazas á casuística concreta da FEGAMP como gran cliente, en concreto polo aforro de custos derivados de aspectos como o volume, a composición de destinos dos envíos, o grado de preclasificación ou lugar ou regularidade dos depósitos. Os descontos, como dixen, son os mesmos que os que xa viñamos disfrutando nós, calquera outra entidade no marco daquel convenio. E a día de hoxe o certo é que, aínda que ese decreto non foi ratificado, o Consello de Rianxo ven disfrutando deses servizos e está recollido, forma parte dunha destas entidades beneficiadas por este contrato, igual que prácticamente todos os consellos de Galicia, incluídas as diputacións e a maioría dos consellos de gran población, non? Entón, ainda que seguimos aí, o certo é que a FEGAMP nos advirte que de non ratificar o acordo, como xa pasou, deixaríamos de acceder aos descontos que figuran na táboa e de outros servicios complementarios e pasaríamos, por tanto, a ter as mesmas tarifas que un usuario normal. Por tanto, o noso servicio, o servicio postal, os traballos de envíos postais que facemos a través desta entidade, pois subirían de maneira considerable en canto ao seu custo, o que sería un importante perxuízo para as arcas municipais. Por tanto, insisto, o que se propón é ratificar o decreto da alcaldía xa efectuado no seu día, que nos permite seguir disfrutando dos mesmos descontos que xa viñamos disfrutando con anterioridade unha vez que se asinou este convenio no ano 2010. Está todo. Abrimos un turno de intervencións. Beneja. Moitas gracias.
Cando se trouxe esta proposta, unha proposta similar respecto deste asunto a pleno, nós non apoiamos esta proposta porque non se sabía cal era ou cal sería de forma definitiva a empresa adxudicataria. Mais agora que se coñece que a empresa adxudicataria é a Sociedade Estatal Correos e Telégrafos, entendemos que este é un acordo beneficioso en termos económicos para o Concello, e tamén entendemos que pode ser beneficioso para a oficina local de Correos que contamos aquí no Concello e para as súas traballadoras, polo que imos apoiar esta proposta. Moitas grazas, Partido Popular. Moitas gracias. Nós tamén imos por ese camiño. Unha vez que se ditaminou que a entidade adxudicataria Correos que opera no Concello de Rianxo, non vemos ningún inconveniente a seguir disfrutando dos beneficios deste acordo e, polo tanto, asinar a renovación este convenio de adhesión. Imos a apoiar. Moitas gracias. Moitas grazas, Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Volvemos a estar nunha situación de ter información ao 50%, ainda que en este caso esa información do 50% pois é relevante como para que o voto do Partido Socialista de Rianxo sea favorable. Estamos en esta situación porque no pleno, como ben apuntaba, de agosto do 24, en comisión informativa se lle solicita unha serie de datos. Entendemos, e como fixo vostede a exposición en pleno, que había unha parte referida á licitación que en aquel momento non dispoñían, pero había outra parte que se lle solicitou en comisión informativa e non se nos dou, que era o referida ao coste que coste municipal tiña ou gastaba o Concello de Rianxo nese ámbito. Nos alegra que Correos, como ben apuntaron os compañeros da oposición, sexa o beneficiado aquí en Rianxo, e co cual non temos ningún argumento que xustifique calquera outra situación, co cual o noso voto será favorable. Moitas gracias. Moitas grazas. Pasamos entón a votar a proposta de ratificación da resolución da Alcaldía para a adhesión á Central de Contratación da FEGAMP. Votos a favor da proposta. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ahora a parte de control, o punto quinto, a dación de conta das resolucións da Alcaldía e actas da Xunta de Goberno. En primeiro lugar, en relación ás resolucións da Alcaldía, dase conta das resolucións dictadas dende o día 1 de xaneiro deste ano ata o 31 de xaneiro, que comprenden dos números 1 ao 109, e que xa se trasladaron aos membros do Pleno xunto coa convocatoria desta sesión. E dase conta tamén da acta número 1 da sesión extraordinaria do 9 de xaneiro de 2025 da Xunta de Goberno Local, así como da acta número 2 da sesión extraordinaria do día 23 do 1 de 2025 da Xunta de Goberno Local. O seguinte punto da orden do día, punto sexto, é unha moción do Grupo PSOE, modificación da base 27 das bases de execución orzamentaria do Concello de Rianxo a fin de incrementar as subvencións ás asociacións de comerciantes e clubs deportivos. Dan a palabra ao voceiro. Grazas, señor alcalde. A exposición de motivos por que nos leva a presentar esta moción, facemos unha breve exposición ao respecto. As asociacións de comerciantes e os clubs deportivos constitúen dous alicerces fundamentais no desenvolvemento económico, social e cultural do municipio de Rianxo. A súa actividade non só favorece o dinamismo comercial e a xeración de emprego, sino que tamén fortalece o tecido asociativo local e promove hábitos de vida saudable a través do deporte. No caso das asociacións de comerciantes, o seu labor resulta imprescindible para a revitalización do comercio de proximidade e a atracción de clientes e visitantes e a organización de actividades que dinamizan a economía local. A falta de recursos económicos
limita a súa capacidade de acción e a planificación estratégica dos mesmos, dificultando a execución de iniciativas que fomentan a competitividade do sector. Doutra banda, os clubes deportivos de Rianxo, especialmente aqueles que actualmente reciben subvencións inferiores a 4.000 euros anuais, enfrontan importantes dificultades para facer fronte aos custos derivados do seu funcionamento. Formación de deportistas, adquisición de equipamentos ou calquera outra participación en competicións deportivas. Ante esta realidade, resulta prioritario modificar a base 27 das bases de execución orzamentaria co obxectivo de fai mención ao punto 4 de subvencións nominativas, fai unha descripción do que aparece reflexado no veo, nas bases de execución orzamentaria, onde se expón as cuantías que están reflexadas para ambas asociacións, que son 5.000 para a ARE e 5.000 para asociacións de Somos Rianxo. O que propón o Partido Socialista é incrementar esa cuantía, como xa é de sobra coñecido durante esta legislatura, e facer un aporte de 10.000 euros anuais. A diferenciación deste aspecto e o que se solicita é que sea prepagable, non esperar a que haxa unha justificación para facer o abonamento. E propoñemos tamén incrementar a cantidad das subvencións concedidas aos clubes deportivos que actualmente reciben menos de 4.000 euros, garantindo que as entidades dispoñan de maiores recursos para o seu funcionamento e desenvolvemento. Volvemos a facer mención á táboa que aparece nas bases de execución orzamentaria, onde aparecen as cuantías que se otorgan aos clubes deportivos. E a proposta deste grupo municipal, como xa explicamos en comisión informativa, é unha proposta deste grupo. Seguramente haxa outras valoracións, outras alternativas que estamos perfectamente dispostos a escoitar e valorar, e cuantificamos unha serie de porcentaxes en base á cuantía que reciben actualmente. É necesario recalcar que calquera modificación orzamentaria debe axustarse á legalidade vixente e contar cos informes preceptivos oportunos que valen a súa viabilidade. Por iso, esta proposta exponse no marco dos orzamentos prorrogados coa vontade de realizar un axuste económico que permita atender esta demanda sen comprometer a estabilidade financiera do Concello. Por todo o exposto, presentamos ao Pleno de Rianxo a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, modificar a base 27 das bases de execución orzamentaria co fin de establecer unha subvención mínima de 10.000 euros para cada unha das asociacións de comerciantes de Rianxo, recoñecendo o seu papel clave na dinamización do comercio local e que esta sexa prepagable. Segundo, incrementar a cantidade das subvencións destinadas aos clubes deportivos do municipio que actualmente reciben menos de 4.000 euros. Terceiro, incluir os clubes que actualmente non aparecen reflexados nesas bases e desenvolven a súa actividade deportiva en Rianxo. Esta cuantía será dictaminada por unha comisión mixta configurada por representantes de cada un dos grupos municipais previo informe do Servicio Municipal de Deportes. Cuarto, instar os servicios técnicos e económicos do Concello de Rianxo á elaboración dos informes preceptivos que acreditan a viabilidade financeira e xurídica da presente modificación, en cumprimento da normativa vixente en materia de subvencións e estabilidade orzamentaria. Quinto, comprometer a vontade do Pleno para realizar un axuste nos orzamentos prorrogados co obxectivo de destinar os recursos necesarios para a implementación destes cambios na base 27 das bases de execución orzamentaria, garantindo así o apoio económico aos colectivos beneficiarios. Sexto, notificar o presente acordo ás asociacións de comerciantes e aos clubes deportivos de Rianxo, así como aos servicios municipais competentes para o seu coñecemento e efectos oportunos. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Abrimos un turno de intervencións. BNG. Moitas grazas. En canto a este punto, nos estamos a favor de que se aumente a dotación económica aos diferentes clubes e entidades deportivas e ás asociacións de comerciantes, como se propón. Mais tamén entendemos que se debe camiñar cara á dotación competitiva das subvencións, que se establezan criterios concretos e obxectivos que se teñan en conta a actividade das mesmas e que se modifique a cantidade económica que recibe cada asociación e cada clube individualmente. Ademais, tamén entendemos que se debe aumentar igualmente a dotación ás entidades e asociacións de carácter cultural. Sen máis, imos apoiar esta proposta. Moitas grazas, Partido Popular. Moitas gracias. Como xa ten expresado moitas veces o Partido Popular de Rianxo,
Pois sempre consideramos que as asociacións empresariais e os clubes deportivos non tiñan as dotacións económicas axeitadas para desenvolver as súas actividades. Nos apoiamos os incrementos das subvencións, pero consideramos, como en casos anteriores en pleno que viñeron aquí, en situacións que viñeron aquí a pleno, que a incorporación de requerimentos económicos terán reparo por parte de Secretaría. Anteriormente sempre se poñía un reparo cando se traían propostas ou mocións que... Como é instar os servicios técnicos e económicos, entendemos que non. O primer punto, modificar a base sin un informe preceptivo de intervención non é posible, pero como na exposición viña que era necesario os informes preceptivos, entendemos que é iniciar a tramitación. Non, por eso, como recollou no cuarto punto eso, entendemos que con isto non se estaría modificando ninguna base, senón que iría como a incoación. Vale, pois, por a nosa parte non... incoación no primer punto. Non habería inconveniente. O que sí que nos causa así un pouco de contradicción son os puntos 4 e 5, porque no punto 4 pídese un informe de viabilidade financiero e no quinto xa se pide realizar o axuste según o votado en pleno. E despois no punto quinto os orzamentos están en vigor, non son uns orzamentos prorrogados. Ahora mismo temos uns orzamentos no Concello de Rianxo, entón habría que modificar estes puntos. Entendo que comprometer a vontade do pleno previo a uns informes polos departamentos oportunos para ver se hai viabilidade económica. Por a nosa parte non habería ningún problema en dotar todo isto. Moitas grazas, Rianxo en Común. Grazas, señor alcalde. Como saben, este goberno ven facendo un importante traballo e un gran esforzo en relación ás cuestións planteadas e, ademais, o Partido Socialista é plenamente consciente. Fíxese que este goberno foi o primeiro en crear unha liña de subvencións para apoiar a actividade das asociacións de comerciantes e empresarios do Concello de Rianxo. Fíxose cun triple obxectivo: achegar ao comercio rianxeiro o maior número posible de clientes, empregando para iso aos colectivos como instrumento para acadar este fin, contribuir a mellorar a calidade da actividade comercial do noso municipio e favorecer a existencia dunha actividade estable de promoción e mellora do comercio dentro do ámbito territorial do noso concello, programada e desenvolta polas actividades asociativas do sector, e na que a Administración municipal represente un papel secundario tanto na elección do tipo de actividades a desenvolver como na súa posta en práctica e no seu financiamento. Isto foi posible grazas a que os orzamentos municipais do ano 2024 incluíron, efectivamente, a previsión de destinar un total de 10.000 euros a apoiar as asociacións de comerciantes e empresarios do Concello de Rianxo. Hoxe, o Partido Socialista propónnos incrementar a achega municipal para estas axudas, mas fai menos dun ano que o propio Partido Socialista votou en contra deses orzamentos que permitiron poñer en funcionamento estas axudas. Dígolles máis, a semana vindeira aprobaremos as bases dunha nova liña de axudas dotada cun orzamento de 10.000 euros para favorecer a implantación de novas empresas no noso municipio, subvencionando gastos como aqueles de constitución, gastos derivados de obras de acondicionamento de locais, gastos de aluguer, entre outros. No orzamento, así como no plan estratégico de subvencións aprobado máis tarde, xa se prevé tamén tanto aumentar a achega municipal para as axudas destinadas a apoiar a actividade dos clubs deportivos como a previsión de virar cara a un procedemento por concorrencia competitiva, un procedemento máis xusto e transparente. Neste sentido, ademais, houbo xa xuntanzas cos diferentes clubs deportivos do municipio para abordar este cambio e estáse traballando con eles para definir as bases das futuras convocatorias. Un traballo, como digo, transparente e tamén participativo. Non vale usar as entidades asociativas como bandeira para vir a este pleno con mocións e logo votar en contra sistematicamente dos mecanismos e ferramentas que nos permiten apoialas dunha mellor maneira. Non vemos motivos, polo tanto, para apoiar esta proposta. Moitas grazas. Pide palabra o Partido Socialista para outra intervención. Aproveito para
darlle ocasión cando interveña a aceptación, neste caso, da indicación de Secretaría de incluir no punto primeiro instar a modificación para a súa correcta tramitación. Sí, aceptamos a proposta de Secretaría para a súa aprobación. Podía facer a intervención que quixera. Podía mencionar o que quixera. Pero basar toda a exposición en que o Partido Socialista non apoio ou que o Partido Socialista propón, mira, se facemos recordo e queremos facer demagoxia, podemos recordar que no 2020 os que agora din que apoian o CRA votaron en contra dunha moción dunha proposta de modificación de subvención. É dicir, Rianxo en Común no 2020 votou en contra de que o CRA de Rianxo poder ter unha subvención porque naquela había unha crisis e que decían que apoiaban ao sector. Por Rianxo en Común en 2020 votou en contra de apoiar ao CRA. Entón, a demagoxia e as leccións non nos las dean a nós. Apliquen vostede un poquinho a situación e se non fagan memoria. Mira, en 2020 eu creo que vostedes viven nunha burbulla axenos a toda a situación que se dá en Rianxo. Soltan o seu speech e acabouse. O resto a escoitar e a intentar interpretar en algún caso. Eu creo que hai un acordo firmado infructuoso que vamos facer, creo que é o 2 de abril, faremos un ano. Eu vos invito a coller ese documento, e ir tachando todos os puntos que se foron conseguindo. É objetivo, é dicir, non é a opinión do Partido Socialista, non é a opinión do voceiro do Partido Socialista, é un documento objetivo que está publicado na página do Concello en base a un acordo. Oye, tachen as cousas que se conseguiron. Un dos puntos, e non vamos a entrar en disputas de quen o fixo, quen o conseguiu ou quen non o conseguiu. O Partido Socialista propúxelle ao equipo de goberno que unha das cuestións claves para aprobar o orzamento eran 4 líneas básicas, e unha delas era a inclusión das líneas de apoio ao comercio local. E xa reiteramos por activa e por pasiva que nós queríamos que lle otorgaran 20.000 euros. Está publicado na prensa, está publicado en redes sociais, se lle transmiteu ao equipo de goberno por activa e por pasiva. Entón, danos igual que vostedes digan que foron vos, encantados. Nós, ao final, o que nos interesa é que as asociacións os teñan e os cobren, e que non esperen un ano para cobralas, que as cobren antes, pois o que queremos que sea prepagable. Mira, especialmente grave é a situación, e o fago desde o ánimo, desde unha perspectiva crítica, constructiva. Que nos digan e que fagan mención de forma continua ao orzamento. O orzamento foi aprobado, independentemente de se nós votamos en contra ou non. Nós temos os nosos argumentos para votar en contra. Entre outros, porque eses 4 puntos que tiñamos concretados para a aprobación do orzamento non se cumpliron. E vendo e desglosando o orzamento 2024, pois vemos que eses argumentos se reiteran. Teño que recordarlle que hai unha partida infravalorada e que o orzamento está prorrogado en 2025 con esa partida infravalorada. Eu creo que non volvemos a reiterar. Non buscar unha dinámica outra vez de confrontación, porque de verdad que non queremos chegar a esa situación. Estamos intentando expoñer para beneficio dos clubs e das asociacións de comerciantes, e parece que isto se vai convertir e difuminar toda a información informativa en base ao ataque ao Partido Socialista. Déixenos un poquinho tranquilos, non queremos disputas, de verdad. Non queremos ese tipo de situacións e lamentamos que de novo vos teñades esa fijación por o Partido Socialista. Un goberno que durante os últimos 8 anos fai mención a que o modelo, e además de forma acertada, defende que o modelo correcto para a xestión das subvencións é o modelo de concurrencia competitiva, insisto, de forma acertada, que cando ten acción de goberno, cando ten decisión para poder modificar, non o faga. E non me refiero a que vostede aprobe ese modelo de concurrencia competitiva, sino que vostede pudo modificar as cuantías das subvencións nominativas. E non o fixo. Iso é o especialmente grave.
O grave non é que teñamos ou non subvencións de concurrencia competitiva. O grave é que un goberno que aprobou un orzamento non tuvo a vontade de equiparar o traballo dos clubes. Esa é a realidade. E a máis, nos informaron, creo que de multitud de ocasións, de que o ano empezado non se podía facer ese cambio de modelo de subvención porque interfería no traballo dos clubs, porque iba asociado a unha serie de xustificacións. Entonces, xa lle preguntamos outro día en comisión informativa, en base a esa explicación, entendemos que a concurrencia competitiva se aplicará en 2026. Por iso, o Partido Socialista, para intentar solventar ese tipo de situacións e de espera, facemos esta proposta. Insistimos, proposta aberta, pero non só aos grupos da oposición, proposta aberta ao grupo de goberno. E non houve ninguna proposta. Entendemos que se pode interpretar como que eso, pues que queremos facer un ataque e queremos vender a posición do Partido Socialista. Non. Nos queremos que as asociacións teñan os recursos necesarios en tempo e forma e queremos que os clubes teñan os recursos necesarios para facer a súa actividade deportiva. Sin máis, moitas gracias. Moitas grazas. Antes de pasar a votación, sí que quería, neste caso, facer un par de matizacións, en algún dos casos, ademais, porque se refiren a áreas que bueno, de xestión directa por parte da alcaldía, non? Eu creo que, ademais, por parte da baseira do grupo de goberno quedou perfectamente explicado, non? Unha serie de cuestións que podo incluso matizar en algún caso, non? Ademais, tendo en conta a exposición, incluso en certos aspectos incoherente do voceiro do Partido Socialista. Fixe vostede di que efectivamente, que a día de hoxe este Consello teña a posibilidade de beneficiar as entidades asociativas de comerciantes e empresarios con esa achega que se mencionou, porque está incluída nos orzamentos, é un mérito do Partido Socialista. Foi unha exixencia do Partido Socialista para a aprobación dos orzamentos, en que despois votou en contra, pero era unha exixencia do Partido Socialista incluir ese aspecto. Ben, a ti tamén, dixo a renglón seguido, que das 4 achegas formuladas polo Partido Socialista, ningunha se tivo en conta e por eso votaron en contra dos orzamentos. Foi mérito seu, incluíuse por iso, pero non se incluiu ningunha, entón por iso votaron en contra. Ben, votaron en contra porque sí, porque votan en contra sistemáticamente a todo canto sai deste goberno, porque optan pola vía da crítica, di vostede construtiva, nada máis lonxe da construción. En todo caso, os tempos están aí e as declaracións, as grabacións nos plenos están aí, non? E di tamén, de maneira sistemática, non é a primeira vez no que vai de legislatura, mocións parecidas a estas xa levan vostedes presentadas unhas cantas en relación ao modelo de concurrencia competitiva que ahora hai que transitar. Que, efectivamente, dende este grupo, cando estaba na oposición, se dixo por activa e por pasiva en cada ocasión que tivemos. 8 anos nas que o seu partido, que estaba no goberno en boa parte deses e outros, non fixeron nada, absoluto nada, para avanzar nese sentido, nin no ámbito do deporte, nin no ámbito cultural, nin no ámbito comercial, que, por certo, era unha competencia que tiña o seu grupo, non? Nós sí que o fixemos. A xente do público non pode intervir, parece mentira. Entón, o que se fixo pola parte deste goberno foi dar os pasos necesarios para que eso sea así posible, non? E además contesto a pregunta que formula. Non se di que nun ano en marcha non se poden facer as modificacións nese sentido. A cuestión é que para facer certas modificacións que teñen que ver con iso, exixe que así estea contemplado no orzamento, nas bases de execución que menciona no orzamento e no ademais nun plan estratégico de subvencións. Que fixemos nós?
no tempo que levamos gobernando. Ben, pois o orzamento non só prevé un aumento da cuantía total destinada a subvencións a entidades deportivas, sino que tamén vincula ese aumento de cuantía a ese réxime por concorrencia competitiva. Así está recollido no orzamento. Que fixemos despois? Aprobar por primeira vez, nunca antes houbera, un plan estratégico de subvencións no que se recollen as diferentes achegas que este goberno, que este Consello, mellor dito, fai a unha serie de entidades e recollese explícitamente, se non se fían do que eu digo, está publicado no boletín oficial da provincia, recollese explícitamente unha cantidade importante para as entidades deportivas e mencionase explícitamente cal é o réxime que se optará por un réxime de concurrencia competitiva en relación á súa implementación. Por tanto, claro que se fixo un traballo moi importante para avanzar en estas materias, moito máis do que se fixo con anterioridade, efectivamente, e moito máis que se queda por facer. Mencionaba antes a voceira do goberno, hai un traballo en marcha, un traballo, ademais, que non só está levando a cabo este goberno, porque o proxecto vai máis alá dun proxecto dun grupo de goberno, un proxecto que ten que involucrar para que sea exitoso a todas as entidades que están chamadas a participar nel. Por tanto, é un proxecto participativo onde se mantén xuntanzas coas entidades que no futuro serán beneficiarias, onde se lles propuxo consensuou unha serie de criterios fundamentais, tanto do noso punto de vista, pero tamén moi importantes para as ditas entidades. Xa se lles remitiu, ademais, unha táboa para a recollida de datos coa finalidade de seguir avanzando nesa materia, enriquecer o borrador que xa existe, para no momento no que se avance nesa materia, se avance con garantías de que vai ser exitoso e de que todos con iso nos vamos sentir cómodos, seguros, e que vai estar, perfectamente sustentado para perdurar no tempo, independentemente de que a cuantía despois vai a máis, vai a menos, etc. Pero en todo caso, falamos dun mecanismo chamado a perdurar, é un mecanismo que despois de moito tempo optando por outra vía, pois que entenderá que leve un tempo poñer en funcionamento, pero en todo caso un traballo importante o que se está facendo para efectivamente romper con esas tendencias que viñamos tendo e implantar estes novos modelos de concorrencia, en outros casos implantar novas subvencións, a mencionada de entidades asociativas de comerciantes e empresarios, en esa liña novas axudas que tamén se están traballando, como comentaba a voceira, que axiña poderemos aprobar neste ámbito e noutros que non saían aquí, pero que tamén cabe mencionar, como ten que ver axudas para apoiar a actividade das AMPAs, por exemplo, que nunca houbo e que haberá tamén por primeira vez grazas ao traballo deste goberno. Pasamos a votar a proposta. Xa lle dixen, unha vez que interveñou non cabe turno de réplica. No artículo 94 do ROF, pon que os grupos da oposición, en caso de que consideremos que nos sentimos aludidos, como foi o caso ora, con alusións continuas por parte de Alcaldía na súa exposición final, pois temos o dereito de solicitar un pequeno turno para poder rebatir esa situación. Co cual, este grupo se entende aludido cando no pleno anterior nos insta a non facer mención de ninguna concelleira e ahora mesmo o alcalde acaba de facer a mención dunha ex-compañeira que non ten nin opción de defenderse, por lo que reclamamos a palabra para poder facelo. Moitas gracias. Entendo que a mención que se fixo non foi mención personal de ningún tipo, simplemente áreas de xestión de gobernos anteriores, por tanto que non cabe ningún tipo de réplica en base ao artigo relativo ás alusións. Por tanto, eu, como é costume, pecho o debate e pasamos á votación, salvo cuestión contraria. Pasamos entón á votación. Votos a favor da proposta: Partido Socialista, BNG, Partido Popular. Votos en contra: Renxo en Común. Pasamos ao punto 7º, que é a moción do Grupo PSOE relativa á exposición permanente de pancartas informativas que expresen a desconformidade do Consello de Rianxo ante os proxectos de Altri e a mina de Touro. Ten a palabra o voceiro.
Gracias, señor alcalde. Voy a intentar resumir un poquinho a moción, xa que vendo un poquinho os cierres de mocións para intentar acortar un poquinho o tempo. No pleno anterior, esta corporación aprobou unha iniciativa instando o Concello de Rianxo a levar a cabo unha serie de accións en defensa do medio ambiente e dos sectores económicos afectados polos proxectos de reapertura da mina de Touro. Con todo, ata a data de hoxe non temos constancia de que se executaran medidas concretas en cumprimento do dependido acordo. Ambos proxectos, os que mencionamos na moción, tanto o proxecto de Altri como o da mina de Touro, xeran unha forte preocupación na veciñanza de Rianxo e en toda a comarca, debido ao seu impacto potencial sobre o río Ulla, a Ría da Arousa e as actividades económicas locais, especialmente o marisqueo e a pesca. Ante esta situación, consideramos fundamental que o Concello de Rianxo exprese de forma clara e visible a súa disconformidade con estes proxectos, instalando pancartas e soportes informativos de maneira permanente en espacios públicos estratégicos do municipio. Esta medida non só reforzará o compromiso institucional do Concello na defensa da Ría da Arousa, senón que tamén servirá para informar e sensibilizar a veciñanza sobre os riscos que implican estes proxectos. Con esta moción queremos que o Concello de Rianxo non só reafirme a súa postura de rexeitamento ante estes proxectos, senón que tamén se faga visible e accesible para toda a veciñanza, mostrando un compromiso firme e continuo na defensa da nosa ría e dos nosos sectores productivos. Por todo exposto, o Grupo Municipal Socialista de Rianxo propón ao Pleno do Concello de Rianxo a adopción dos seguintes acordos. Expresar de maneira oficial a disconformidade do Concello de Rianxo cos proxectos de Altri e a mina de Touro, reafirmando o seu compromiso coa defensa do medio ambiente e dos sectores productivos locais. Instalar de forma permanente pancartas en espacios municipais e puntos estratégicos de Rianxo nas que se recolla a oposición do Concello a estes proxectos e informar sobre os seus posibles impactos negativos. Actualizar periódicamente o contido informativo na web municipal e nas redes sociais oficiais, co obxectivo de reforzar a difusión digital e garantizar que a veciñanza estea informada sobre o desenvolvemento destes proxectos. Solicitar ao Grupo de Goberno información detallada sobre as accións levadas a cabo tras o acordo plenario anterior, no que se instaba ao Concello a adoptar medidas nesta materia. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra o BNG. Bueno, boas tardes a todos e a todas. A moción que presenta o Partido Socialista parecenos a caída e correcta, non? Desde o noso punto de vista, pois é fundamental que dende a institución pois informemos a veciñanza tanto das graves consecuencias, non, que pode ter Altri ou a mina de Touro para o noso concello, como tamén non que se mostre esa reivindicación como concello, que é o que nos debería unir a todos e a todos, non? Si que é certo que neste goberno que atopamos pois é cero reivindicación institucional, non só no de Altri, sino acabamos de ver este domingo non na grande manifestación que houve en Compostela a prol do galego, que a pesar de haber unha moción aprobada non aquí neste pleno, pois non houve ningún tipo de información por parte nin das redes do Concello nin tal. Entón, bueno, eu creo que é a dinámica que está collendo este goberno. Non sabemos moi ben onde quedou ese Rianxo en común reivindicativo non e combativo que tiñamos na oposición, pois probablemente foi pisar moqueta e desaparecer por completo, non? En todo caso, o noso voto vai a ser favorable. Moitas gracias, Partido Popular. Moitas gracias. O Grupo Popular non ten problemas en apoiar esta moción. O que pasa que é un pouco repetitiva ou reiterativa, porque o punto 1 xa está contemplado por nun pleno anterior, xa se votou por unanimidade en expresar a desconformidade cos proxectos mencionados, a instalación o segundo punto que pon indicadas aquí, instalar de forma permanente pancartas en espacios municipais. Xa está sendo efectiva. Hai unha pancarta na rotonda de Té, unha pancarta na rotonda a Linisorna xunto ao puente. Hai no pabellón municipal hai unha pancarta. Entonces, xa esta moción creo que vai un pouco a destempo. O que sí que me gustaría é que desde o Xuntamento do Rianxo, pois, bueno, houbera
uns espacios públicos dedicados para eso. A mí personalmente non me gustaría que todo Rianxo estuviera empapelado, sea con estas propostas ou con outras. Debería haber uns espacios habilitados para iso e que estuviera regulado de alguna forma por unha ordenanza municipal e non deixar estas actuacións a criterio da alcaldía ou do alcalde de turno cos ideais que teña. Deben estar regulados os espacios destinados a tal fin, debe ser regular o tempo de exposición pública destas pancartas, debe estar ben definido os responsables dos posibles danos ocasionados por estas pancartas e tamén debe ser ben definido quen vai ser o responsable da colocación e retirada das mesmas. É por eso que isto debería estar regulado. Moitas gracias. Moitas gracias, Partido Socialista. No, perdón, Rianxo en Común. Grazas, señor alcalde. Desde Rianxo en Común consideramos que esta moción pode ser unha boa proposta porque, desde logo, este grupo municipal está totalmente en contra dos dous macroproxectos dos que se falan, tanto da reapertura da mina de Touro como de Altri, que, segundo determinan os informes, van a prexudicar aínda máis esta maltratada ría da Arousa que temos. O que si nos preocupa é o uso que se poida dar dos espazos municipais de Rianxo, porque, evidentemente, non nos gustaría ver os principais edificios públicos, algúns deles denominados bens de interés cultural, cheos de pancartas. Totalmente de acordo coas palabras do voceiro do Partido Popular. Creemos que debemos salvagardar esos espazos, tanto a localización como os eslogans destas pancartas. Consideramos que debería de ser unha decisión unánime por todos os grupos que formamos a Corporación Municipal, ao igual que o contido informativo que se suba tanto á páxina web como ás redes sociais oficiais municipais. Por iso, o sentido do noso voto será favorable sempre cando se recollan estas enmendas na moción. Moitas grazas. Pedía a palabra o BNG. Eu un pouco ao fío do que comentaba o voceiro do Partido Popular. Claro, sí que existe algún tipo de pancarta da plataforma, pero bueno, eu creo que ao final non, o que nos une a todos, e se fomos quen todos non de rexeitar o tal, é que este asinado polo Concello de Rianxo, que é o que nos representa a todos. E bueno, aí un pouco tamén o que comentaba o voceiro de Rianxo en Común. A ver, estar en contra está ben, pero tamén é importante que o pareza, non? Entón, bueno, eu creo que si é certo que ninguén fala de empapelar os edificios municipais e tal, pero bueno, eu creo que ante unha cousa como pode ser Altri ou a mina de Touro, e exemplos temos en concellos do outro lado da río, incluso deste, eu creo que sí que sería importante, que haxa unha visibilización como concello, non? Entón, é o sentido que lle vexo a esa moción. Tamén é certo que entendo que non debería ser necesaria, porque xa chegamos a un acordo, pero claro, chegamos a un acordo, pero ni se publicou nada, ni se fixo ningún tipo de apoio público, máis que as alegacións que aprobamos aquí. Entón, bueno, nos por eso a consideramos. Nada máis. Moitas grazas. Pedía a palabra tamén o Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Matizar un pouquiño as palabras do voceiro do Partido Popular, no sentido que dixo agora mesmo o voceiro do BNG. O que solicitamos non é que haxa implicación asociativa, que eso xa sabemos que hai. O que necesitamos é a imaxe institucional moitísimo máis clara e pronunciada sobre o que aquí se vota. Non é nada que non se aprobar en pleno, simplemente o que queremos é que haxa esa difusión cara ao exterior e combatir desde a institución ese mensaxe que se dá sobre o proxecto de Altri e que escoitamos a menudo na prensa, na televisión e ata incluso na radio, que vai ser a panacea. Nos discrepamos en esa postura e creemos que a institución ten que remarcar un posicionamento, ademais, avalada por as decisións do pleno. Nos parece superinteresante a proposta que fixo o voceiro do Partido Popular de facer un espacio público onde poder expoñer todo tipo de cartelerías, e tamén é importante facer un espacio de difusión institucional, darlle oportunidade á veciñanza que haxa un espacio onde poñer os seus carteles, pero tamén a institución ten que ter espacios onde poder transmitir en papel a esa xente que non ten redes sociais. E, se non me equivoco,
si non me equivoco, a colocación de pancartas e de carteles hai unha ordenanza que o regula, co cual, previa solicitud, tens que facer unha solicitud, creo, bueno, hai un formato e recibes unha autorización e cando te autorizan xa che pon todos os usos que tes que reflejar o período no que o solicitas, entón entendemos que esa parte xa está regulada. Non marcamos na moción ningún tipo de ubicación, pero nos edificios que temos aquí na contorna, en Nadal se poñen as luces nos edificios catalogados como BIC, temos cartelería continua exposta no cuartel vello sobre as actividades que hai no outono, primavera, inverno e verán cultural. Bueno, eu creo que hai alternativas suficientes como para poder valoralas. O sentido da moción é expresar a parte institucional e demostrar que Rianxo está en contra de forma clara e rotunda dos proxectos de Altri e da Mina de Touro e transmitirlle ese sentido á veciñanza con información continua e veraz e a política, por suposto. Permite? Si é certo que hai unha ordenanza en vigor, o que pasa é que non se aplica. Por exemplo, hai pancartas que están rotas, deterioradas, e non se fai nada, non se actúa, non se corrixe. E o tema da imaxe institucional, estou de acordo que debemos mostrar unha imaxe, é un ideario. O que pasa é que eso debe ser consensuado con todos e ter todos moi clariño o que sí podemos mostrar e debemos fomentar e debemos ser unánimes en eso e ter as pautas ben claras, o sea, que non queda criterio de nadie, que non todo vale, entón ten que estar todo pautado por aí, e os espacios e as localizacións tamén son moi importantes a determinar. Os bens de interés cultural están aí, e, bueno, hai fachadas xa, bueno, con solera, con antigüedade. Bueno, a mí personalmente hai cousas que non me gustan, por aí velas colgadas en balaustradas, bueno, pues eu penso que podemos transmitir mensaxes, pero tamén con algo de señorío, de boa presencia, que non sea isto unha valla todo o Concello. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Tamén neste punto quería comentar unha cuestión que creo que é importante, non? Quero dicir, isto non vai de quen é máis reivindicativo que quen, nin vai de nada parecido, non? Quero dicir, nos aquí, ou eu en particular, son máis que o portavoz non, pero o candidato de Rianxo en Común, o representante de Rianxo en Común, son o alcalde de todos e de todas. Eso exixe tamén non virar as costas cara a certas reivindicacións, e menos sobre acordos que se poidan adoptar ao respecto, non? Pero manter un grado de cuidado institucional que creo que é relevante, e ademais con esta cuestión sempre foi así, non é novidoso, e creo que está ben, non? Cando a este pleno veñen moito tipo de reclamacións, de apoios a distintos movementos asociativos que teñen que ver coa defensa da natureza, do patrimonio, da ría, dos sectores productivos que nos afectan. O normal é que prosperen eses acordos pola correlación de forzas existentes, non? E creo, sinceramente, que se dá cumprimento aos acordos que se propoñen. Os últimos, na relación dos casos mencionados, é a presentación de alegacións por parte do Concello, cousa que se fixo en tempo e forma, e así está acreditado no correspondente registro de saída. Fíxose máis, que non estaba nos acordos tamén, en determinado momento, atreveríame a decir que para todas as movilizacións que aquí se mencionaron, e seguramente para outras tamén, pois directamente ou en colaboración cos outros consellos da mancomunidade, pois sufragouse o transporte público para que as persoas que quixeran poderan desplazarse a Santiago a participar desas movilizacións. Fixáronse actos tamén, non de maneira individual, pero así representando ao Concello cos outros alcaldes da comarca, para denunciar públicamente
en concreto os proxectos mencionados. É dicir, creo que se deron cumprimento aos acordos e creo que ademais se fixeron máis cousas que dar cumprimento aos acordos. Outra cousa é o que, bueno, algo que creo que é, bueno, que anda no ámbito da moción, non? Que é como empregamos os espacios públicos, tanto físicamente como virtuais, para estas cuestións. Eu creo que nese sentido, durante os últimos anos, independentemente da configuración do goberno e da configuración da oposición, sempre se foi moi cauto, moi prudente con iso. Eu creo que está ben. Non recordo, quizás houbo, non? Pero viñeron ao pleno, nós mesmos trouxemos ao pleno multitud de propostas en relación ás cuestións comentadas. Seguro que moitas delas prosperaron, incluso por unanimidade, e non motivou iso colgar ningún tipo de faixa da fachada do Consello nin no seu entorno, non? E creo que está ben. Outra cousa é que, cando se traen estas cousas a pleno, ou incluso sin traer a pleno, directamente en conversas entre os grupos, entre os seus voceiros, haxa un acordo unánime de que o Consello vai puntualmente, polo motivo que sea, poñer unha faixa no Consello, na praza, en calquera outro sitio. Bueno, hai un acordo unánime que respalda eso, das persoas que aquí representamos aos veciños, e faise. Pero que o goberno, o alcalde, por moi de acordo que este cunha reivindicación, ou que incluso tuvera unha maioría plenaria, eso motive a instalación de bandeiras, eu sinceramente creo que é insuficiente. Creo que este tipo de cuestións, nomeadamente, insisto, o empregar os espacios municipais máis destacados, requeriría da unanimidade do pleno da corporación para proceder con iso, igual que falo dos aspectos, da parte inmoble, tamén o que ten que ver cos aspectos virtuais. Por tanto, virán máis, probablemente ao largo da legislatura, tristemente, haberá máis mocións que teñen que ver con distintas reivindicacións. Entón, cando se estime oportuno ou que a cuestión merece este tipo de actos, sei que a moción vai por fixar hai espacios tamén noutros sitios e demais, pero isto é unha cuestión que sempre sai con esas cousas, creo que é oportuno comentar. Se estima oportuno, é conveniente que no balcón do Consello figure, é conveniente que na balconada figure isto, é conveniente que na páxina municipal, na páxina web, se figure este. Eu insto aos grupos que o propoñan, que o recollan explícitamente nos acordos, e, ademais, instaría tamén a que cando se... para proceder da mesma maneira, houber ese acordo unánime para poder empregar estes espacios municipais. Ainda que sea por prudencia, porque hoxe a correlación de forzas é que é, pero no futuro a mellor é distinta. Entón, ainda que fora só por prudencia, todos teríamos que ter esa precaución, non? Nada máis, quería comentar isto, ainda que sei que non é estritamente a cuestión da proposta, pero é unha cuestión que sempre xurde, incluso casi persoalmente unha dúbida permanente, que eu creo que manter o criterio que se mantivo en anos anteriores é bo neste sentido, non? Bueno, pasamos a votar a proposta. Sí, había a proposta de inclusión dunhas modificacións, non sei se se incluín ou non. Si nos poden repetir a enmenda para poder valorar si se incluye ou non, o agradecemos. O punto número 2 quedaría redactado instalar de forma permanente pancartas en espacios municipais e puntos estratégicos de adiante previamente acordados por unanimidade na que se restricta a oposición e o Concello continúa. E o punto 3, actualizar periódicamente o contido informativo na web municipal e nas redes sociais oficiais previamente acordados por unanimidade. Consideramos que, como comentaba tamén o portavoz do PP, que debe haber a unanimidade por parte dos distintos grupos en cada un dos aspectos que se Non sei se acepta ou non a proposta. É que nos parece un pouquiño condicionante, sabes? Porque ao final, si son partidarios, non estamos dispostos a quitar o punto 2, porque ao final creo que o debate si pancarta si ou pancarta non, e nos parece moito máis interesante os outros
os outros aspectos. É dicir, nós en ningún momento decidimos onde se coloca a pancarta. Parece-nos máis interesante os aspectos relacionados coa información á veciñanza, coa publicación en redes sociais, e así como se fan con outros aspectos reivindicativos, entendemos que a proposta nosa non é concreta, entón se pode. Concretando é que non podemos, nós non imos a aceptar a emenda. Queda como está a proposta. Nós propoñémos que se o estimados oportuno para obter ese voto favorable quitar o punto 2 e en vez de maioría ou en vez de ser por unanimidade, que sea por maioría absoluta, que haxa unha maioría plenaria que determine esa situación. Aí nós non teríamos problema en aceptalo. Bueno, entendo que xa aquí entramos nun debate entre cal é a redacción, se o que se pide por un lado unanimidade, non se acepta a inclusión da emenda, entendo que queda a redacción como estaba en orixe, por tanto, o que se debate, o sea, o que se somete a votación é a redacción do punto tal cual foi proposto polo Partido Socialista, non? Sí, bueno, estamos explicando que simplemente, vamos a ver, teño que, para que conste en acta, cal vai ser os acordos que se propón. O acordo que se propón é o redactado inicialmente na moción do Partido Socialista coa redacción inicial, simplemente por aclarar. Trasladando que si fora habendo dos grupos de goberno e o grupo de oposición que están concordantes en que se quite o punto 2 como se fora ese matiz das pancartas, nós consideramos que realmente o importante é a parte divulgativa, informativa e de difusión da información. Ao final, centrar o debate no punto 2 non nos parece relevante. Entón, lanzamos esa proposta, si é considerada, si se considera, senón, pois evidentemente a proposta quedará tal cual está redactada e non aceptamos que sea por unanimidade, senón por maioría absoluta. Moitas gracias. Ten a palabra a voseira. O problema non son as pancartas en sí, senón que esas pancartas representan a corporación municipal enteira. Entonces entendemos que todos deberíamos estar de acordo. Sí, por nós, por min que non se retire o punto número 2, o sea, eu creo que debemos votar a moción xa como está, se sale, se non. Vamos a ver, para isto hai comisións informativas previas, etcétera. Pode haber, máis alá da comisión, unha achega dun grupo que pide, neste caso, ademais, cambiar a redacción, non se acepta, non cabe, eu creo, máis debate como comentaba antes, tampouco non pasa nada, sométese, por tanto, a votación, o punto 7º, tal cual está a redacción, os acordos, tal cual están no expediente. Por tanto, votos a favor da proposta, Partido Socialista e BNG, abstencións, Rianxo en Común, Partido en contra, Partido Popular. Pasamos ao punto 9, o 8º, que é... Queda aprobada. Hai que dar o resultado. Queda o punto 8º, que é a moción do Grupo PSOE, modificación da ordenanza reguladora de subvencións e de bases de execución orzamentaria do Consello de Rianxo. Ten a palabra vosei. Gracias, señor alcalde. O Partido Socialista entende que a regulación das subvencións municipais se debe realizar dentro dun marco normativo que garanta a transparencia, o control democrático e a correcta xestión dos recursos públicos. Neste contexto, as actuais disposicións relativas ás subvencións recollidas na ordenanza reguladora de subvencións e nas bases de execución orzamentaria do Concello de Rianxo precisan dunha revisión que permita reforzar o papel do Pleno como órgano de decisión nas seguintes áreas. Vendo a solicitude da voceira de Rianxo en Común, entendemos que este punto sí que se xa aprobado, porque entendemos que se necesite ese papel unánime para poder tomar as decisións en pleno. Nos alegra ese posicionamento do Grupo Municipal e esperemos que ese apoio de Rianxo en Común a esta moción se vexa refrendado para que todas as decisións que afectan as bases de execución orzamentaria e ao plan estratégico de subvencións tamén sexan aprobadas mediante o voto unánime do Pleno. A creación das novas bases reguladoras de subvencións en réxime de concurrencia competitiva
a modificación das cuantías previstas no Plan Estratégico de Subvención. Facemos mención aquí á Lei 38/2003 do 17 de novembro xeral de subvención. No seu artigo 8 establece que as subvencións deben estar integradas nun plan estratégico aprobado pola Administración correspondente. Vamos a matizar en este punto, creo que é interesante. Matizado esto, estas medidas buscan reforzar o control democrático, garantir a coherencia orzamentaria e mellorar a transparencia no uso dos recursos públicos. Ademais, aseguran que as subvencións municipais sexan coherentes coas prioridades locais, co objetivo de satisfacer as necesidades máis eficaces ás demandas da nosa veciñanza. Estas mocións baseanse nos seguintes principios e normativas legais. A Lei 38/2003 do 17 de novembro, xeral de subvencións, que establece a obrigatoriedade de aprobar un plan estratégico de subvencións e garante que as líneas de subvencións respondan ao interés xeral. A Lei 7/ do ano 1985, do 2 de abril, reguladora de base do réxime local, que atribúe ao Pleno a aprobación de normas e disposicións de relevancia orzamentaria e estratégica. Real Decreto 424 de 2017 de 28 de abril, polo que regula o réxime xurídico de control interno no sector público local e recalca a necesidade de justificación da asistencia de crédito e o control previo para garantir a solvencia financiera. Solicitamos, por lo tanto, que esta modificación se tramite de forma urgente. Igualmente, o Partido Socialista, como veamos amosando nas súas mocións, trata de promover un debate aberto en pleno co resto dos grupos políticos para consensuar os cambios normativos e a súa implementación efectiva. Tendo en conta o anterior, proponemos os seguintes acordos. Instar o Concello de Rianxo a modificación da ordenanza reguladora das subvencións do Concello de Rianxo. Instar ao Grupo de Goberno do Concello de Rianxo a iniciar os trámites para modificar o artigo 9 da ordenanza reguladora de subvencións, engadindo o seguinte apartado. Artigo 9. Bases de convocatoria. Apartado A bis. A creación de novas bases reguladoras de subvencións en réxime de concurrencia competitiva estará suxeita á ratificación plenaria obrigatoria co objetivo de reforzar a transparencia e o control democrático. Punto 2. Modificación das bases de execución orzamentaria. Instar ao Grupo de Goberno a revisar as bases de execución orzamentaria modificando a base 27 do punto 5, procedimento de execución orzamentaria, para incluir os seguintes. Base 27, regulación das subvencións, punto 1 bis. Calquera modificación das cuantías previstas no Plan Estratégico de Subvencións deberá ser aprobada polo Pleno Municipal mediante acordo expreso. 3. Creación dunha comisión mixta como órgano instructor. Instar a creación dunha comisión mixta como parte do órgano instructor encargado de redactar as bases reguladoras de subvencións en régimen de concurrencia competitiva. Esta comisión estará composta polos seguintes membros: representantes políticos de todos os grupos municipais, técnicos municipais especializados en xestión económica de subvencións, persoal externo, se fose necesario, con competencias específicas sobre a materia obxecto de subvención. A comisión mixta terá as seguintes funcións: redactar as bases reguladoras de cada convocatoria de subvencións, avaliar a súa adecuación ás prioridades locais e orzamentarias, promover un enfoque técnico e plural para garantir a transparencia e a eficiencia na súa xestión. Reivindicamos aquí o posicionamento de Rianxo en Común e aquí estamos reflexando exactamente o que solicitaba na anterior moción a vontade de Rianxo en Común. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas grazas. Abrimos turno de intervencións. Beneja. Gracias. En canto a este punto, entendemos que con esta modificación que se propón aumentase a transparencia ao propoñer que se debatan as modificacións relacionadas coa ordenanza da subvencións no pleno, polo que estamos de acordo.
mas gustaríanos que se especificase que na comisión mixta que se propón que se inclúa especificamente a representantes das entidades afectas por estas subvencións. Agora temos que continuar co debate agora, non sei se querían añadir algo máis. Ten a palabra o Partido Popular. Moitas gracias. O noso sentido de voto vai ser a abstención. Non vemos esta moción como un proceso moi burocrático e que ao final que vai cargar o de traballo administrativo aquí aos diversos departamentos e a creación da comisión mixta, pois, bueno, sobrecargar aínda máis e ralentizar os procesos. Non llevemos moito recorrido, vamos a externos. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra Rianxo en Común. Moitas grazas, señor alcalde. En relación a esta cuestión, cabe remitirse ao sinalado no punto 6 anteriormente tratado. Desde o Goberno estamos levando a cabo un importante traballo de revisión das subvencións municipais, creando algunhas novas para apoiar os colectivos, como son as asociacións de comerciantes ou as AMPAs, e na mesma dirección imos a seguir traballando. Nos instamos a que os diferentes grupos apoien esta labor no canto de tratar de obstaculizar ou poñer trabas no seu desenvolvemento. Por lo tanto, non imos a apoiar. Sí, ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Con respecto á emenda que propongo o partido do Bloque Nacionalista Galego, estamos totalmente de acordo, nos parece super interesante. Entendíamos que ese proceso sería un proceso previo que terían que facer os técnicos municipais, pero creo que é interesante reflexalo como parte da moción. Isto eu creo que é inaudito nunha oposición, nun grupo de oposición que se piden dereitos para o pleno e un partido de oposición os rechaza. Eu creo que é incomprensible, non? Se ao final estamos intentando buscar transparencia, participación e presentamos unha moción non para molestar, nin para enturbiar, nin para poñer lastres ao traballo administrativo. Pouco entendo, non sei, pero pouco vai a diferir ese traballo das decisións que nos tomemos. A única diferencia é que esas decisións serían compartidas con esa comisión mixta, na que estaría o Partido Popular e tería a capacidade de decidir, salvo que vostede xa está na Xunta de Goberno Local e toma decisións ao respecto das aprobacións do IPREN con un valor do 5 para unhas axudas e aproban o valor do IPREN de 1,5 para outras. Bueno, entendemos que ese criterio o queiran seguir mantendo. Non entendemos a verdade esa posición do grupo do Partido Popular que rechaza a oportunidade de poder xestionar en pleno certas decisións que creo que son interesantes de debatir, sobre todo escoitando antes a voceira de Rianxo en Común que decía que si era por unanimidade pois que se aprobaba. Nos parece correcto, nos parece interesante, pero volvemos á mesma perspectiva e as maiorías absolutas tamén son interesantes. Solicitamos esta proposta se solicita porque vemos que hai unha serie de situacións que se veñen dando a nivel municipal que creemos que teñen que ser transparentes. Nos non entorpecemos nada, de verdade, que non sei por que teñen eso interiorizado ou ese mensaje o teñen interiorizado, porque a función da oposición é fiscalizar. Lonxe do que fixo o seu partido na oposición. Vostedes non fiscalizaron, vostedes criminalizaron e lle dixeron de forma continua e reiterada certas cousas con ataques continuos e con exposicións públicas continuas ao grupo de goberno en aquel momento, que fixo un traballo moito máis intenso do que vostedes pensan. Se lle preguntamos no pleno anterior, mira, vamos a obviar xa o proceso do plan estratégico de subvencións. Vámonos a intentar centrar en confrontar as bases de execución orzamentaria co plan estratégico de subvencións, porque xa non se corresponde. Hai subvencións que aparecen no plan estratégico de subvencións que non aparecen reflexadas nas bases de execución orzamentaria. Entón, a dúda, e xa preguntamos no seu día, como se vai a solucionar.
Entonces, eso que pedimos, que si se reflexa unha cantidad no PES, no Plan Estratégico de Subvencións, entendo que o Pleno teremos a capacidade de decidir como se vai a facer e queremos participar na elaboración dos procesos de subvencións por concurrencia competitiva. Está ben ser democrático e encantados de que o fagan cos clubes e cas asociacións, pero o resto do Pleno somos 12, hasta a maioría absoluta fan falta 7 ou 5. Entonces, esa exposición creo que non é xusta con este partido, non é xusta co Partido Socialista, porque eu creo que se vostedes botan a memoria atrás de todo o traballo que levamos feito e as propostas que levamos facendo, bueno, eu creo que o traballo está aí e cada un que faga a valoración que estime oportuna. Eso, pois que está inaudito, que pedimos cuestións para o Pleno e hai un partido que di que non o quere. Bueno, nada máis que alegar. Moi ben, moitas grazas. Pasamos entón a votar a emenda foi aceptada entonces por quedaría exactamente ou redactada. Podedesme Si podía lela él e se incorpora, pero nada para que lo veo. que remite despois. Que lea agora. Que de agora. Facía alusión a incorporar no punto 3 na Comisión Mixta a participación do tecido asociativo e deportivo, todos os actores implicados nese modelo. Exactamente, no punto 3 da creación dunha comisión mixta como órgano instructor, na redacción di: esta comisión estará composta polos seguintes membros: representantes políticos de todos os grupos, técnicos municipais especializados, e no terceiro punto, que fala de persoal externo se fose necesario con competencias específicas sobre a materia obxecto da subvención, queríamos engadir representantes das entidades afectadas. Ben, pasamos entón a votar a proposta con esa achega. Votos a favor da proposta, abstencións, votos en contra, abstención común. Pasamos ahora... Queda aprobada a proposta. Sí. Ten ahora a palabra a Conselleira de Política Social para darlle lectura a unha declaración institucional con motivo do 8M. Grazas, señor alcalde. Como saben, o vindeiro 8 de marzo conmemórase o Día Internacional da Muller, proclamado pola Organización das Nacións Unidas en 1975. Esta é unha data moi significativa para a celebración dos avances que se conseguiron ao longo da historia e de reivindicación por todo o que aínda nos queda por alcanzar en materia de igualdade entre mulleres e homes en todos os ámbitos da vida. Co gallo deste día, lévanse a cabo diversas actividades en todo o mundo para darlle visibilidade á importancia da igualdade de xénero e ao empoderamento das mulleres. É unha oportunidade para honrar a todas aquelas que loitaron e continúan loitando polos dereitos das mulleres, así como educar e sensibilizar á sociedade sobre a necesidade de eliminar a violencia e as desigualdades de xénero. Non debemos esquecer os colectivos vulnerables onde as mulleres se atopan en situación de discriminación múltiple, por ser mulleres e por ter unha discapacidade, por ser mulleres e ser dunha raza ou unha etnia concreta, ser mulleres e ter unha determinada idade ou ser muller e traballar en determinadas profesións. A conmemoración deste día invita á reflexión sobre o papel que desempeña cada un e cada unha de nós na promoción dun entorno máis equitativo e xusto. É un momento para escoitar as voces das mulleres, aprender das súas experiencias e traballar xuntos cara a un futuro onde todas as persoas, independentemente do seu xénero, teñan as mesmas oportunidades e dereitos. A Corporación Municipal, en representación de todos os veciños e veciñas do Concello de Rianxo, reafirmamos o noso compromiso coa promoción da equidade e o respeto cara a todas as mulleres.
Comprometémonos a crear un entorno inclusivo onde cada muller teña a oportunidade de desenvolverse plenamente, sen barreiras nin discriminación. É fundamental que traballemos xuntos para erradicar a violencia de xénero, fomentar a igualdade en todos os ámbitos da sociedade e garantir que as voces das mulleres sexan escoitadas e valoradas en todos os espazos de toma de decisións. A diversidade e a inclusión son piares esenciais para o progreso da nosa sociedade e cada un de nós ten un papel que desempeñar nesta misión. Por este motivo, desde o Concello de Rianxo, manifestamos o noso compromiso de fomentar campañas de sensibilización sobre a corresponsabilidade que promovan a paridade entre mulleres e homes, levar a cabo campañas encamiñadas a educar na igualdade e na corresponsabilidade entre os colectivos da infancia e xuventude, transformar as relacións de xénero na vida do noso municipio e das nosas administracións, construir oportunidades para a participación económica, social, política e cultural das mulleres de todas as condicións na vida local, dar os pasos necesarios para erradicar todas as formas de violencia contra as mulleres, loitar contra todas as formas de discriminación, dar a batalla para instaurar un centro de información á muller no Concello de Rianxo para o benestar de todas as mulleres en situación de vulnerabilidade sen necesidade de desplazarse a outros concellos da comarca. Hoxe facemos un chamado a toda a sociedade para que se una a nós nesta loita. Xuntos e xuntas podemos construir un futuro onde a igualdade de xénero non sexa só un ideal, senón unha realidade tangible. Neste Día Internacional da Muller, celebremos os logros, recoñezamos os desafíos e renovemos o noso compromiso de traballar xuntos por un mundo máis xusto e igualitario para todas as mulleres. Moi ben, moitas grazas. Bueno, non sei se algún grupo quere facer algunha intervención respecto da declaración. Se non, continuamos entón co pleno. Creo que había unha petición de inclusión na orden do día dunha proposta por parte do BNG. Por recordar, faja de exposición breve da urxencia, sometemos a urxencia a proposta e xa despois expón o seu contido. Ten a palabra a voseira. Moitas grazas. Traemos unha moción referente á ordenanza fiscal número 12, reguladora da taxa por entrada de vehículos a través das beirarrúas e reserva de aparcamento exclusivo, parada de vehículos, carga e descarga de mercadorías de calquera clase. Publicada de forma definitiva no Boletín Oficial da Provincia, no número 292, o 22 de decembro de 1998. Traemos esta moción hoxe aquí, que foi presentada o día 18 de febreiro ás 8 da mañán por sede electrónica, 10 días antes do día de hoxe, do pleno, 2 días antes de que se celebrasen as comisións informativas e 7 días antes de que se convocase este pleno. Pensamos que con tempo suficiente para que os grupos a puidesen estudar e poder debater. E traémola hoxe con urxencia, xa que se están levando a cabo agora mesmo notificacións da apertura dun procedemento de comprobación limitada por débeda tributaria correspondente á ordenanza fiscal número 12 a varios veciños e veciñas. Tivemos encontros cos afectados e afectadas, razón pola cal non puidemos facer a presentación da moción antes e eles e elas informáronos de incongruencias respecto á aplicación deste procedimento. Polo tanto, entendemos que se está a realizar este procedimento facendo un cambio sustancial da ordenanza que non pasou polos trámites administrativos correspondentes. Entendemos que é urxente que se debata este asunto hoxe aquí, porque entendemos que o que se debe facer é paralizar este proceso, estudalo con calma e evitar que sigan chegando máis notificacións a máis veciños e a máis veciñas que poidan supoñer un grave perxuízo económico para os mesmos. Moitas gracias. Bueno, xa casi fixo a exposición da proposta. En todo caso, era a urxencia e agora temos que, en todo caso, ratificar a urxencia para a inclusión e despois
facer a exposición. Por tanto, votos a favor da urxencia. Partido Popular, BNG e Partido Socialista, pero espera a urxencia, ten a palabra para expoñer. Moitas gracias. Bueno, como viña explicando, veciños e veciñas de Rianxo están a recibir estes días Pero hai que Sí, bueno, votar estaba abstención, votos en contra. Continúa, Arjans. Como decía, veciños e veciñas de Rianxo están a recibir estes días notificacións nas que se lle dá conta da apertura dun procedimento de comprobación limitada por débeda tributaria correspondente á ordenanza fiscal número 12 de entradas de vehículos e vaos. As persoas notificadas infórmannos que non teñen solicitado autorización de VAO en vía pública nin teñen recibido do Consello notificación ou comunicación de seren beneficiarios ou beneficiarias deste dereito contemplado na ordenanza fiscal número 12. É que, consecuentemente, tampouco dispoñen das marcas e sinais que advirten aos usuarios da vía da presenza dunha zona de VAO privada. Esta ordenanza fiscal ten como feito impoñible a utilización, cito textualmente, a utilización privativa ou aproveitamento especial do dominio público municipal con entradas de vehículos a través das beiravías e reservas de vía pública para aparcamento exclusivo, parada de vehículos, carga e descarga de mercadorías de calquera clase e outras reservas análogas. O artigo 11 desta ordenanza, que fixa as normas de xestión, establece que as persoas ou entidades interesadas na concesión ou autorización para realizar os aproveitamentos sobre o dominio público municipal a que fai referencia esta taxa deberán presentar unha solicitude achegándolle o plano, o detalle da superficie do aproveitamento e da súa situación dentro do término municipal. Antes da autorización ou concesión do aproveitamento, a persoa ou entidade interesada no aproveitamento aboará o importe da taxa en calidade de depósito previo. No caso de se denegar as autorizacións, os interesados poderán solicitar a devolución da taxa ingresada en calidade de depósito previo. Unha vez autorizada ou concedida a licencia de aproveitamento, entenderáse prorrogada mentras non presenta a declaración de baixa ao interesado. Cando remate o aproveitamento, os suxeitos pasivos formularán as declaracións de baixa no censo ou padrón da taxa e producirá efectos no período natural seguinte ao de presentación da mesma, podendo, no seu caso, prorratearse por meses. A non presentación da baixa determinará a obriga de continuar aboando a taxa. Isto é o que recolle a ordenanza actualmente. Este artigo, nos apartados nos que detalla a xestión da ordenanza, vincula a autorización para uso privativo de chan de dominio público en beiravía á previa solicitude de autorización polo interesado e á concesión de autorización pola Administración do Consello. A concesión de autorización, a máis da correspondente comunicación á persoa interesada, vai seguida das actuacións de pintado e colocación de sinais que advirten aos usuarios da vía da existencia dunha zona de VAO. Esta ordenanza fiscal foi aprobada inicialmente no ano 1998 e, dende aquela, a súa forma de xestión é a recollida no citado artigo 11, que acabo de ler. É dicires, a concesión do dereito de VAO está condicionada á previa solicitude e correspondente autorización administrativa. Coas notificacións de comprobación limitada enviadas aos veciños e veciñas do Consello, entendemos que o que se está a facer é cambiar as normas de xestión e a natureza do feito impoñible desta ordenanza. É dicir, estáse facendo un cambio sustancial da ordenanza en canto á súa finalidade, en canto á súa xestión e en canto ao seu tarifario, obviando o procedimento previsto, que sería un ditame da Comisión de Economía e Facenda, a aprobación inicial polo Pleno da Corporación, a exposición a público da proposta de modificación por 30 días e, finalmente, a publicación no Boletín Oficial da provincia. Na consideración de que estamos ante un quebrantamento grave dos procedimentos administrativos en materia de xestión fiscal, con prexuízo grave aos veciños e veciñas afectadas, é polo que traemos a Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos.
que se faga a paralización dos procedementos de comprobación limitada relacionados coa ordenanza fiscal número 12 de entrada de vehículos e vaos, que con carácter urxente se convoque á Comisión de Economía e Facenda, ao obxecto de tratar sobre o envío das referidas notificacións aos veciños do Concello de Rianxo. Moitas gracias. Moitas gracias, Partido Popular. Moitas gracias. Bueno, vemos que a ordenanza fiscal número 12 é a que está en vigor. Entón, non podemos ir en contra da execución desta ordenanza, que xa está en vigor desde varias legislaturas. Aquí créase un agravio comparativo, que hai xente actualmente no Concello de Rianxo que está pagando polos accesos aos seus garaxes, está pagando un vado municipal, e hai xente que non. Entón, esa é unha problemática que está aí. Entón, si é certo que o Partido Popular non é partidario de incrementar impostos, pero si se considera oportuno a modificación desta ordenanza, estaríamos de acordo. A realidade é que a día de hoxe a retroactividade deste imposto, salvo que este equivocado, non se pode evitar. Está en vigor esta lei. Entonces, créanos aquí unha serie de prexuicios. O que sei que se constata é que houve un incumprimento de vixiancia e control a toda agora, e isto non exime da súa aplicación. E esta retroactividade de 4 anos é o que marca a lei, é o que hai que aplicar. Entonces, bueno, a ordenanza está redactada como está, e o que non se fixera control en anos anteriores non exime que haxa que aplicalo, porque xa digo, hai veciños que están pagando polos mesmos servicios que outros veciños non están pagando. Creo que ou se aplica para todos ou se saca para todos. Eso é o que hai que determinar. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra o Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. De verdad que hoxe é un día para destacar, porque se aproba unha moción presentada por urxencia despois de non sei cantos meses. Nos alegra, e a responsabilidade do Partido Socialista foi levantar a man para permitir o debate. Estamos de acordo en partes da moción, diferimos en outras. O que sí que concordamos é que aquí houve un cambio de interpretación. Entendemos que todo o mundo ten que facer o pago da tasa correspondiente, pero o que nos teñen que explicar é por que se cambia, por que se modifica a interpretación da mesma. É dicir, se hai unha modificación da interpretación, entendemos que haxa que seguir os pasos que marcou a voceira do Partido do Bloque Nacionalista Galego. Entendemos que a tasa sí que hai que aplicala. O que desconocemos é que tipos de informes, se houve un informe da Policía Local de Rianxo sobre eses feitos. Non sabemos nada ao respecto, porque entendemos que para aplicar a tasa terán que ter unha xustificación de dereito de uso do espacio de forma privativa do espacio público. E o que non somos capaces de comprender é na ordenanza en sí que se está cobrando. Que estamos cobrando? Esa é a pregunta que creo que nos temos que facer. É dicir, estamos cobrando por o vado, porque o vado entendemos que é o rebaixe da acera que che permite acceder ao teu garaxe. Estamos cobrando polo vado permanente, estamos cobrando pola entrada ou saída de vehículos. Claro, o que temos que definir é que estamos cobrando e a quen estamos cobrando. Se cobramos por a entrada de saída e entrada de vehículos, temos que cobrarlle a todos, a todo o mundo, tiña vado permanente ou non. Tiña vado permanente ou non. Entón, nós creemos que o que hai que facer é definir a ordenanza en sí, e o que están facendo é que non sabemos os cobros, se é por metro lineal, porque cando hai unha ocupación de vía pública, vostedes cobran por metro cuadrado, e vostedes están cobrando ahora por metro lineal ou por metro cuadrado. Pero non é o mismo na entrada e saída de vehículos, non é o mismo que un coche cruce unha acera de 1 metro ou que cruce unha acera de 15 metros. Entonces, eu creo que
sí que entendemos a posición e máis xo manifestamos, lamentamos non poder ter esa reunión fallida hai 2 semanas para poder explicar este tipo de situacións, pero creemos que hai que sentarse, definir a ordenanza en sí e explicarlle aos veciños exactamente que lle estamos cobrando, porque os que teñen vado dirán, non, eu xa paguei, porque eu non quero un vado, é obligatorio dispoñer de vado permanente, porque o vado permanente ou a reserva do espacio para que nadie che aparque no teu espacio, na tua entrada. A entrada e saída de vehículos é totalmente distinto e teremos que cobrar entonces por metro cuadrado. Entón, vostedes están aplicando mal a ordenanza, están aplicando mal os cobros e terán que aplicar tamén entonces a esa xente que ten un vado permanente. Entendo, non sei, esa é a cuestión que hai que plantexar. Evidentemente, no artículo creo que é 6, sí que se aplica o que propoñía o Partido Popular. Unha vez que non hai modificación ninguna, o carácter retroactivo recolle a propia lei e aparece reflexado na ordenanza. Entón, son moitas dudas as que nos están xenerando esta aplicación da ordenanza con ese criterio. E o que entendemos é que haxa, evidentemente, que parar as notificacións, determinar que se quere facer ca ordenanza en sí e definir realmente o que é o uso por entrada e saída de vehículos, o que é un vado permanente, un vado temporal e a ocupación de vía pública. Eu creo que é un remix nunha ordenanza que hai que modificar. En todo caso, unha ordenanza que non se modificou desde 2012, eu creo que é unha corporación que di que está facendo unha modificación nos aspectos tributarios do Concello, canto menos actualizar a tasa e revisala antes de aplicala. Iban a aflorar todo este tipo de situacións, os veciños iban a ter claro por que se lle estaba cobrando, como e determinaría quen quere vado permanente e vado non, e evitaríamos que eu pago e eu non. Esa é a realidade. A todo isto é curioso, porque se están aplicando vostedes a ordenanza en base a ocupación de vía pública, reiteramos que o están facendo de forma errónea, porque son metros cuadrados, e se o están facendo en base ao vado permanente, porque eu non tiña a raya pintada, ou eu sí, vostedes o que teñen que facer é entrar na página web do Concello, entrar no procedimento que marca na sede electrónica e pon licencia de vados. E na licencia de vados pon en máis información inicio del procedimiento, non vamos a discutir xa se é gallego ou castellano, pero inicio del procedimiento e pon a instancias de parte. Entonces, claro, nos genera dudas exactamente que se está aplicando, que é o que nos ten que explicar un pouquiño o alcalde, e sobre todo unha vez que se aplica, por que se aplica solo en unha calle? E aparte que se queren aplicar a normativa en base ao que están vostedes dicindo de entradas e saídas de vehículos, vanlle aplicar vostedes esta tasa tamén aos tractores que teñen un vado para entrar na súa leira e teñen que cruzar unha acera? Decía vostede no pleno anterior que nos podemos criticar e exixir, pero vostede é o responsable da aplicación da ordenanza. Bueno, decía vostede que vostede non era, que era cuestión administrativa, pero en todo caso, vai aplicar vostede esa tasa? Se reiteraba de que a tiña que aplicar porque así o demandaba a ordenanza, bueno, pois explique ya a veciñanza que antes de remodelar e de velar polos intereses da veciñanza, vostede decide aplicar unha ordenanza. Nós estamos a favor da proposta con eses pequenos matices. Vale, moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Pedía a palabra a voceiro do BNG. Gracias. Era por matizar o que comentaba o voceiro do Partido Popular. A ordenanza non é que non se veña aplicando nos últimos anos, sino que se vense aplicando en canto a como se entendía, como se pensou na finalidade que se pensou cando se redactou, que era a utilización privativa do dominio público municipal.
non se estaba pensando no acceso por beirarrúas nin na xestión nin no tarifario específico destes accesos. Entón, o que entendemos é que si agora se quere aplicar para cobrar este acceso por beirarrúas, o que hai é que modificar a ordenanza, revisar a ordenanza e modificala. Noutros consellos estáse aplicando, estáse levando a cabo deste xeito, estáse cobrando acceso por beirarrúas, pero teñen unha ordenanza específica que o concreta así. Na ordenanza que está en vigor ahora mesmo en Rianxo non o concreta deste xeito, entendemos que non se redactou con esta finalidade. Si se me permite, é que esta ordenanza, o sea, dá pé a que haxa calles en Rianxo que son incongruentes, porque haxa un vial, por exemplo, o Rinlo, que un lateral podes aparcar e no outro non, claro, e hai usuarios que tanto dun lado como do outro acceden a garaxes. Por esa regla de 3, uns pagarían e outros non. Entonces, é unha ordenanza que está xerando, ou a aplicación está xerando dúbidas no vecindario, na xente, porque, claro, uns pagan e outros non. As pensas de que da voluntade da persoa de que solicite o vado ou non da reserva de metros, ou de que a calle permita a reserva. Por si tes unha acera adiante que non tes de aparcar, non tes espacios de aparcamento, xa non che terían que... Non vas a ter problemas de que alguén che ocupe o sitio de entrada. Entonces, cando diseñas unha calle así, ti vas a perjudiciar ou beneficiar a uns veciños segundo lle metas unha acera ou non por diante das súas vivendas. O sea, vais a dar esta incongruencia. Pide palabra, non sei se pide palabra. Sí, acabamos os turnos de intervención dos tres. Acabamos un turno de todos. Gracias, señor alcalde. Bueno, o turno xa foi correspondille falar ao grupo antes, entón non sabemos, volvemos a estar nese funcionamento de pleno. Marco o debate, ten usted a palabra, continue. Vale, pero tan siquiera infórmenos de que o vosso grupo non aporta. Está claro de que todo o mundo ten que facer un pago polo uso privativo dun espacio público, que todo o mundo, eso está claro. A cuestión que se debate aquí é ese cambio de interpretación. Os veciños non teñen culpa de que en que lado da calle viven en función dun lado paga unha e do outro paga outra. Aquí o que se discute é que lle estamos obligando a poñer un vado a quen non quere. Esa é a realidade. Unha cuestión do vado permanente. E se en todo caso en esa franja de calle en Rinlo poden ver vostedes que hai vados de acceso ás viviendas que están ben pavimentados e ben acondicionados, pero outros non. Entón, tamén é responsabilidade municipal verificar que antes de cobrar unha tasa se encontre nun estado correcto. É dicir, o debate é saber a forma de velo. É dicir, claro que todo o mundo ten que pagar, pero tamén é injusto que uns paguen nunha acera porque entran 1 metro, 1 metro e medio, e outros que entran 10 paguen o mismo. Ou que nun edificio que haxa 25 coches paguen 5 euros ao ano, e nunha vivienda particular pois paguen 80 ou 90, cando hai que regular tamén o uso do espacio público. Eu creo que hai moitas situacións que hai que poñer encima da mesa e debatir antes de aplicala. Eso é o que estamos intentando expoñer e reclamar. Nadie di que uns paguen e outros non, pero creo que hai, eu creo non, aseguramos que hai unha incertidumbre en torno a esta situación grande, e sobre todo, é dicir, desde 2012 hai que modificar a ordenanzas, sí ou sí. Moitas gracias. Moi ben, pedía a palabra o BNG. Bueno, en relación ao que estaba explicando o voceiro do PSOE, o que comentaba o voceiro do PP, o que pasa é que estes veciños, estas veciñas non solicitaron esta autorización de vao, de paso pola beirarrúa. Entón, se non solicitaron, tampouco se lles comunicou que tiñan este dereito. Estáselle cobrando por un dereito que eles ni siquiera sabían que tiñan e que non podían disfrutar porque non o conocían, non eran conocedores de que tiñan este dereito.
Entón, non están as marcas postas, entón tampouco poden pedir que se cumpla este dereito que supostamente teñen e que están pagando e que se lle está exixindo ademais con carácter retroactivo e que non disfrutaron porque non o sabían, non? Entón, polo tanto, o que estamos vendo é que esta ordenanza está suscitando un montón de dúbidas e o que pensamos é que o máis coherente, o máis xusto para todos os veciños e veciñas é que se debata, que se paralice, que se debata e que se vexa como debería estar ben redactada e ben aclarada. Sí, por comentar un par de asuntos pola miña parte respecto desta cuestión. Fundamentalmente, estou moi de acordo tanto co que expuxo a voceira do BNG como o voceiro do Partido Popular. Poden parecer exposicións contradictorias, creo que non o son. Bueno, salvo neste último caso, quero dicir, vamos a ver. Hai unha cuestión de fondo, falábamoslo outro día no pleno anterior. O que podemos facer, estámoslo facendo hoxe, podemoslo facer a futuro, é analizar se determinada ordenanza necesita ser cambiada, modificada, se hai que introducir algo, se hai que incluso que derogala completamente, etcétera, etcétera, etcétera. O que non cabe, baixo ningún concepto, é deixar de aplicar unha ordenanza. Iso non cabe baixo ningún concepto. Recollí unha frase textual que comentaba o voceiro do Partido Socialista que me parece sorprendente. Antes de velar polos intereses da veciñanza, opta vostede por aplicar unha ordenanza. O sea, que non hai alternativa posible a non aplicar a ordenanza. Para a semana, ou no pleno próximo, poderá un grupo traer unha proposta de non aplicación, non cobrar o IBI, porque hai unha serie de dúdas sobre unhas revisións catastrales que están xurdindo. Quero dicir, eu creo que temos o debate plenamente lexítimo, pero temos que empezar a casa por onde temos que empezar. É dicir, de entrada, non hai ningún cambio de criterio. Non hai ningún cambio de criterio pola parte do Goberno en relación a ninguna ordenanza. Non hai ninguna modificación dunha ordenanza fiscal. Non a houbo. A ordenanza fiscal, saía no debate ademais. A ordenanza fiscal foi aprobada no ano 98. Había pesetas cando se aprobou esta ordenanza fiscal. E foi modificada no ano 2012. E desde aquela non sufreu ningún cambio a ordenanza. E os que estamos aquí, os 17 que estamos aquí, os 16 hoxe, en representación de todos os veciños e veciñas, temos, como dicía, temos a potestade de aprobar ordenanzas, de modificar ordenanzas ou de derogar as normas municipais que nos parezan, en determinado momento, en determinada corporación, as máis oportunas. Despois ven a outra fase. Son os xuristas, son os técnicos desta administración os que teñen que interpretar e aplicar a normativa que nos aprobamos ou a normativa superior existente. Entón, aquí non hai un cambio de ordenanza, como se comentaba, un cambio raro de ordenanza. A ordenanza é que é, e aplícase artículo por artículo, pois, en determinado momento, como se entende que cabe aplicala. O que non quere dicir que, non sei, situacións pasadas que se comentaban, eu non quero entrar aí, non? E, ademais, o seu feito impoñible é claro, é meridianamente claro. É dicir, constitúe un efeito impoñible da taxa a utilización privativa ou aproveitamento especial do dominio público municipal con entrada de vehículos a través de beirarrúas. E reservas a maiores, e reservas de vía pública para aparcamento exclusivo, parada de vehículos, carga e descarga de mercadorías de calquera clase ou outras reservas análogas. É dicir, isto non require de por sí que a notificación dun dereito desconocido. É dicir, eu teño un uso dese espacio, dun espacio de dominio público para unha entrada ou para unha saída, dase por sentado que son conocedor deso, porque estou empregando. Se hai unha saída dun garaxe a través dunha beiravía, non fai falta que nadie me notifique que iso é así. Esa é a realidade así. Outra cousa, e ademais aí comentaba antes o voceiro do Partido Popular, é dicir, eso o que xera, efectivamente, que en función da constitución das vías, ao revés, que eu para acceder ou non a miña propiedade a través dunha beirarrúa, en función de se existe ou non plazas de aparcamento ali, me vexa na obrigación ou non de solicitar un vado ou non.
esta ordenanza, eu non sei cal era o espírito que buscaban os seus redactores no ano 98, non? Pero lendo hoxe por hoxe e aplicando hoxe por hoxe, a efectos tamén de xustiza fiscal, o que prevé é iso, a utilización por parte de todos dun dominio, que son o dominio viario, as beiras rúas, con a finalidade de mantemento das mesmas. Pero iso é así, é o que recolle a ordenanza. Insisto, sin entrar en que se antes nos aplicou, se aplicou de outra maneira ou que se fixo. A aplicación, de acordo co mencionado, é a que se axusta á redacción actual da ordenanza, que é a mesma redacción punto por punto desde fai máis de unha década, non? E, ademais, o que cabe reivindicar, é dicir, non temos que estar de acordo nas ordenanzas que temos, para iso estamos aquí os 17 e as 17 que estamos. Se unha ordenanza, hoxe mesmo poideron non facer, é dicir, se unha ordenanza non nos gusta como está redactada, se xurden elementos novidosos que exixen unha revisión da mesma, etcétera, calquera grupo pode propoñer a modificación desa ordenanza, traer unha proposta de modificación da ordenanza a este pleno e a partir de aí iniciar o expediente correspondente de modificación dunha ordenanza fiscal co que iso supón, unha vez aprobada definitivamente por todos, entra en vigor. O que non se pode propoñer é deixar sin efecto unha ordenanza existente hasta que este debate que hoxe aquí se abreu se concluya. Iso, sinceramente, non me parece razonable. Outra cousa é que se inicie, efectivamente, ven unha proposta de modificación da ordenanza porque hai que cambiar, entendemos que isto ten que ser cambiado nesta medida ou noutro sentido, ou incluso derogar a ordenanza porque entendemos que non é necesaria. Ben, é o que comentaba outro día, non? Eu creo que era, bueno, se alguén pretende facer unha modificación ou de algún tipo, é o que cabe facer. Non poñer en cuestión a aplicación da mesma, que ao final, como comentaba, unha aplicación que se axusta perfectamente a dereito, baixo uns criterios técnicos e, ademais, como se comentaba, por suposto, con os informes tanto dos departamentos económico-financeiros como da Policía Local que teñen á súa disposición, teñen que solicitalos e teñen á súa disposición. Pecho o debate, estou farto de responder. ¿No? Señor secretario, eu creo que ahora é claro e notorio de que se me aludeu. Entonces entendo que teña dereito a rebatir. Volvemos a estar o mismo, no cierre de palabra, nos parece que é unha situación absolutista de que se me fai mención e teño dereito a defenderme por alusión directa, ademais, dixo o voceiro do Partido Socialista. Entón, eu entendo que teña un pequeno turno de exposición para rebatir o que comentou o alcalde. Moitas gracias. Non vai haber o pechar o debate como corresponde, como sempre. Entón, insisto, se cabe unha modificación normativa, pois ten que ser o pleno que o decida a partir da proposta dun grupo e a partir de aí facer os estudos, comisións ou o que se estime oportuno. Pero poñer en cuestión a aplicación dunha ordenanza porque me parece a min que houve un cambio de criterio non me parece o serio e o razonable. Hai unha ordenanza que se aplica estrictamente baixo os parámetros técnicos e que ademais, como comentaba tamén o Partido Popular, é que se axusta á realidade, tal cual está redactada, desde o meu punto de vista. A realidade de xustiza fiscal dentro de situacións que se poden dar en numerosos puntos do municipio. Pero, bueno, se o que queremos propoñer a modificala, pois os causes son outros, e non a proposta de deixar sin efecto unha normativa, cousa que me parece, bueno, que pasaría se eu deixara sin efecto calquera normativa a discreción hasta que tomara a decisión de como a aplicaba, non? Ou incluso se aplicaba. O sea, estamos falando de outras Pero nós non dixamos en ningún momento que se deixe de aplicar a normativa. Bueno, que propongo o primeiro punto, de acordo. No, dixemos que se paralice a notificación. Señora secretaria, chegado este momento, en que situación se encontra o Partido Socialista? Le vamos pedindo que por alusións poder falar e o alcalde nos di, cerra el, e ora deixo o debate co Partido Bloque Nacionalista Galego. Bueno, perfecto. Este no pleno anterior vimos claro que a réplica lle conceden a un sí e a outros no. E xa dixemos, oye, si temos que marchar, levantámonos e marchamos, non temos problema ningún, sin problema, vamos. Pero eu creo que o deber dun alcalde cun talante democrático é permitir que se hai alusións os partidos nos podamos defender. Se non faga alusións e faga a súa explicación perfecta, pero se di cousas referentes á miña persona
Déxeme defender que eu creo que non vai pasar nada, que é unha situación dialéctica, e para rebatir que creo que é sano, porque a veciñanza está a esperar de explicar e que cada un vexa a situación da súa forma. Espero que se nos conceda ese turno de réplica. Moitas gracias. Se expresou a súa disconformidade, non hai turno de ningún tipo, pecho o debateo como se fixo sempre, como se seguirá facendo. Pasamos a votar a proposta do BNG en relación aos acordos mencionados no seu orixe. Votos a favor da proposta, BNG, Partido Socialista, abstencións, votos en contra, Partido Popular e Rianxo en Común. Por tanto, non prospera a proposta. Pasamos ao último punto do orden do día, como sempre, que é o de rogos e preguntas, comenzando polo grupo do BNG. Grazas. Traemos unha pregunta respecto ás luces da Ponte de Catoira. Xa plantexamos en plenos anteriores e volvemos a preguntar se teñen dirixido á Deputación da Coruña para que se arranxen estas luces e se devolva o alumeado a ese tramo. Tamén queremos traer unha pregunta respecto á fachada, aos cambios que se están ou que se van a realizar na fachada marítima de Rianxo en canto a cambios trocos nos bancos. Entendemos que estes cambios debían estar financiados pola Xunta, entón queremos preguntar se teñen dirixido á Xunta de Galiza para solicitar que aboara o pago destes cambios. Outra pregunta que traemos é si, respecto á moción que acabamos de debater, si teñen previsto aplicar a todo o Concello, a todas as veciñas e veciños do Concello de Rianxo, o cobro desta ordenanza. Moi ben, Partido Popular. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Vamos aquí con unha serie de preguntas que temos aquí. No cruce do xogo dos bolos, durante este mes houve 3 incidentes. Consideramos que se debe actuar aí de algún xeito inmediato. Queria saber se instou a Diputación que se solucionara o cruce este. Sei que saleu en prensa algún tipo de actuación aí, pero bueno, queríamos saber como estaba a situación, se vai a cometer algún cambio inmediato ou se vai a arranxar de algún xeito. Outro tema que nos preocupa en temas de mobilidade, o ascensor do Concello creo que sigue estando averiado. Isto xa está demorando moito no tempo. Instamos a que se solucione dunha maneira inmediata, porque, bueno, hai xente que ten de mobilidade reducida que dificulta acceder aquí ao Concello. Asimismo, temos problema no ascensor do Centro Cultural de Taragoña. Estaba pendientes da tramitación, da homologación, da inscripción en industria. Quería saber como estaba o tema ese, se está operativo ou non, e se non, canto tempo lle falta, primar a operatividade deste ascensor. O mismo no parking de Taragoña, ese ascensor non está operativo. Se non vai estar operativo, pois eliminalo se se pode, e se non, pois habilitalo. Para eso está o parking. O salvaescaleiras do Liceo últimamente estaba averiado. Tamén quero saber o estado no que está actual, se sigue estando averiado. Son temas que, bueno, para xente de mobilidade reducida, pois é un inconveniente. Hai que ter as instalacións, xa que as temos, hai que telas coidadas. Tema contenedores, outra vez, é reiterativo o tema dos contenedores en Rianxo. En concreto os da Rúa do Hospital.
diante da casa do cura, a parte da basura doméstica, pois, bueno, vemos que se acumulan residuos de gran volumen habitualmente. Entonces, eso, ou ben concienciar a xente, notificar a xente dos días de recollida, ou eso, o que non podemos estar varias semanas con residuos nas calles, bueno, sin recollelos. Hai que darlle un pulo a eso. Os bancos que se van a dotar nos parques, creo que na Ribeira, quería saber se o modelo elexido é o único modelo que se barallou, porque, bueno, a varios do noso grupo, pois, estéticamente non nos gustan. Entonces, si se barallaron outros modelos, por que non se implementan bancos en pedra, que o mantenimento é mínimo? Bueno, si se pode cambiar o criterio de elección, creo que estarían máis entonados con algunhas zonas que sería máis conveniente que foran en pedra e non de plástico. Acércase o verán. Creo que ímos a volver a ter vixiantes na praia este ano. Entón, quería saber se lles vai a dotar de caseta para as súas atencións. Entonces, bueno, quería saber se está traballando en eso. Aquí na zona do Río de Sima constanos de queixas polo tema da proliferación dunha plaga de ratas. Entón, queríamos saber se se fixo algunha acción concreta para a súa erradicación e se nos pode facilitar o plan de ratización e control de plagas que ten o Concello de Rianxo actualmente, por ver o alcance en todo o Concello. Entón, tamén queríamos saber un pouquiño se os poden explicar a actuación que se vai facer no Museo do Mar. Vimos recentemente publicado en prensa que, bueno, que hai unha partida económica para o arranxo do Museo do Mar. O que nos preguntamos é se esa partida económica non puidera ir para outras actuacións que creemos que poderían ser máis necesarias. Se se baraxaron outras alternativas ou xa se buscou expresamente esta axuda para esa actuación ou se había outras alternativas. Unha pregunta tamén que temos aquí é se se está traballando na modificación da fachada marítima, se se leva traballado algo para mellorala, e como está o tema da cesión con portos dos terreos para que o Concello de Rianxo retome certos terreos para a súa xestión. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Envióuselle unha serie de preguntas escritas. Entendo que as lea. Chegaron en tempo e forma, sí? Lea para que conste en acta. Vale. A pregunta número 1 é un poquinho no mesmo sentido que acaba de expoñer o voceiro do Partido Popular, e a pregunta é sobre o investimento do Museo do Mar por importe de 250.000 euros. É dicir, son un importe que corresponde a unha subvención que tiña un fin que no seu día iba a ser aplicada no Liceo Marítimo Rianxeiro para facer unha serie de actuacións en base a traballos de enoloxía. Entonces non sabemos en que situación queda ese proxecto, porque ademais ese proxecto que xa estaba redactado incluía un ascensor no liceo, entendemos. Entonces non sabemos cal é o criterio de por que non se aplica ese proxecto que xa estaba redactado, xa estaba aprobado, e se opta por invertir 250.000 euros que non somos capaces a ver desglosado o proxecto de onde proveñen, xa que había unha serie de
anualidades correspondentes a 2023, 24 e 25. Entendemos que os plazos son os que son. Creo que a obra ten que estar executada antes do 31 de decembro do 25. Desconocemos se hai algún tipo de prórroga e xustificada, creo que en xuño do 26. Descoñecemos o motivo e lle preguntamos para que nos indique un pouquiño cal é ese motivo dese cambio e preguntarlle por que non utilizaron a Xunta de Voceiros para poder debatir o fin desa modificación que creemos que é un importe necesario, unha decisión importante para que tome un grupo de goberno en minoría. A pregunta número 2, que é unha pregunta sobre o custe á veciñanza do abastecemento de Cartomil e a Cruz. Os veciños xa nos informaron no seu día, xunto cos veciños da Devesa e da Marquesa, que a actuación era sufragada por a veciñanza, que ten que facer un pago de 700 e pico de euros pola obra, máis o pago da comitida de cada un das casas e a correspondente tasa en caso de que se conecten a rede de abastecemento do Concello. Entón, necesitamos que nos poida responder a que incluye eses 780 euros e por que o Concello non pode aportar, vendo que destina a gasto corrente 518.000 euros, como o Concello de Rianxo non pode gastar 21.000 euros, porque vostede decía que eran 30 vivendas por 700 euros ou 24.000 euros, porque non pode acometer esa obra de forma íntegra o Concello e en cambio se utilizan ou se utilizaron no seu día obras do POS para facer outro tipo de actuacións similares. Entonces, hai uns veciños que pagan por un servicio e outros non. Falaba antes vostede de xusticia fiscal. Explíquelle a Cartomil e a Cruz agora cal é a xusticia fiscal. Pregunta número 3. Dixémolo outro día, a subvención por importe de 3.000 euros que o Concello de Rianxo xestionou na 7ª Mostra Internacional de Cinema Documental Mares da Fin do Mundo a través dun contrato menor. Xa explicamos que non estábamos nin a favor nin en contra da proposta, pero o que si manifestamos é que non nos enteramos ao respecto e aparte que as cláusulas que aparecen reflexadas en ese contrato menor, pois hai algunha que non se cumple. Entonces queremos que nos indique cal é a postura municipal ao respecto e se vai facer algunha actuación para minorar ese importe ou solicitar algunha acción de contrapartida para poder solventalo. Pregunta número 4. Pregunta sobre como se está a financiar o servicio de atención temperá desde setembro do 24 a marzo de 2025. Nos solo vimos un contrato menor do período, creo que é do 1 de novembro ao 16 de decembro, pero faltanos todo o outro período, entón non temos información ao respecto. Sería superinteresante nesa xunta de voceiros poder explicar ese tipo de situacións que lle afecten a un servicio fundamental e desconocemos como se están facendo os pagos dese servicio. Pregunta número 5. A que vai destinar o Grupo de Goberno a subvención de Agader de 2025 cando o compromiso municipal e, aparte, un membro do seu grupo de goberno expresa de forma clara a través das redes sociais que o grupo de Julián Bustelo é o que está executando a obra de mellora de asfaltado da carretera de Vilar Campelo Cerqueiras, cando realmente é unha subvención de 2022 do goberno anterior, ese goberno que non facía nada, pero tiño ese compromiso coa veciñanza de intentar cada ano destinar ese importe a mellora do acceso a Campelo Vilar Cerqueiras e de paso tamén mellorar o acceso ao mirador do Pico Muralla. Pregunta número 6. Puxemos a pregunta número 6 porque dudábamos moito de se iba a aprobar a moción de urxencia, pero vamos a aproveitar, xa que non tivemos o turno de réplica, e vamos a facer a pregunta. É dicir, a pregunta que lle facemos é por que ese cambio de interpretación na aplicación da ordenanza número 12 e que se lle está cobrando aos veciños. Estalle cobrando vostede tal cual pon, ademais, nas cartas que se lle remite, aprobar a liquidación provisional da tasa por entrada de vehículos a través de beiravías. Ese é o que lle está cobrando vostede aos veciños. Se un veciño quixera solicitar a entrada á súa casa, o único recurso municipal que lle queda
é a solicitud de vado permanente. Ese é o recurso que lle queda, porque non hai outra forma, non hai outra solicitud municipal na sede electrónica para facelo. E a ocupación de vía pública, que é a outra que hai, é de forma temporal, non é de forma permanente. Entón, eu creo que a pregunta é que lle están cobrando aos veciños de Rianxo, si é por metro cuadrado ou si é por metro lineal, si lle están obligando a poñer un vado, se non lle están obligando a poñer un vado, se están cobrando tal cual reflexan vos pola tasa de entrada de vehículos a través de beiravías, se lle van cobrar tamén a xente que teña vado e lle van cobrar a todos os tractores matraquillos que teñan que entrar nas súas fincas pasando unha acera. Esa é a pregunta que tiña que responder antes e non instar ou non interpelar ao voceiro do Partido Socialista en base a unha apreciación de toda a súa exposición. Pregunta número 7, pregunta escrita. Que pasa de novo coas obras que non se licitan pertencentes ao POS 2023 e 2024? Foron vostedes excepcionalmente críticos co goberno anterior en vez a este tipo de situacións e vemos que proxectos o de Quintáns xo vamos a obviar, o do pabellón xo vamos a obviar, o do ascensor de Taragoña xo vamos a obviar, porque xa o peor que lle pode pasar a un alcalde é a falta de credibilidade. Vostede dixo a veciñanza en novembro que iba a estar resolto. Vostede dixo a veciñanza que en xullo iba a estar resolto. E levamos con esta cuestión non sei cantos meses. Entonces, necesitamos unha resposta sobre todas esas obras. Que pasa con Vilas 1, que pasa con Villanustre, que pasa con Vilas 2, que nos expliquen. Non sabemos a interpretación realmente de toda a documentación que nos mandades, pero Villanustre aparece no orzamento prorrogado, aparece como créditos de baixa. Entón non sabemos a que se refire, se é porque se executou, porque xa se licitou, non sabemos a realidad de por que aparecen de baixa eses créditos. Preguntas ao pleno. Hasta agora eran as preguntas escritas. En canto a preguntas ao pleno, preocúpanos o tema dos socorristas, preocúpanos o material que vai a ter o socorrista para poder desempeñar a súa labor, preocúpanos o espacio onde pode facer a súa atención. Entendemos que se coloquen as alfombras de accesibilidade e entendemos que se colocan as alfombras de accesibilidade sería moi interesante tamén dotar as playas de anfibios para que a xente que teña problemas de mobilidade pois poida usar a playa igual que calquera outro veciño e facer unha serie de actuacións para que se poida convertir esa playa nun espacio realmente accesible. E nos preocupa en que playa se vai a destinar os socorristas. Entendemos que non podemos volver a ter playas de primeira, playas de segunda, entendemos que si se implanta un servicio, pues que se implante de forma real nas playas que aparecen reflexadas, por lo menos, nese documento de Augas de Galicia. Os bancos, chámanos un pouquiño a atención o feito de que se compren os bancos por esa cantidad, cando no pleno anterior decíamos que íbamos a ser rigurosos, que íbamos a ter rigor orzamentario, que íbamos a tomar medidas para provocar o aforro e compramos unha serie de bancos. Entendemos que antes de facer a compra pois haxa que intentar arranxar os que temos en boas condicións e en todo caso a dúda que nos xurde é que vai pasar cos outros bancos, si se van a reutilizar en outros zonas do Concello. É dicir, non valen para unha zona e se van a levar para outra. Se a vos non vos gusta o formato que é azul, imaginarnos a nos que tampouco nos gusta, por o color e por o formato. O 25N, suspendéronse as actividades relacionadas con motivo do Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller. Sabemos, non vimos publicado, nin sabemos que se desenvolveron as actividades alternativas. Vimos que se publicou unha subvención, que o Concello recibiu unha subvención de cerca de 13.000 euros a través do Ministerio de Igualdade co obxectivo do Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero. Nosa pregunta é en que se destinou esa subvención e que actividades ten propostas o Concello de Rianxo para compensar o 25N. Entendemos que non se faga o mismo que se fixo, que se vai a facer ora en Carnaval, que como non houbo día en Reis as actuacións, pois se levan a Carnaval. Ao final, iso que fai é lastrar o funcionamento de Rianxo, porque, perdemos unha actividade e compensamos despois con outra. Rianxo necesita dinamismo e o que non podemos é anular unha actividade para complementar outra.
Podíannos indicar cales foron os criterios para otorgar as subvencións en concepto de material escolar. Vimos que as cuantías se incrementaron de forma considerable, vimos nos informes no libro de decretos que nos envían que o material escolar, por falta de tempo, a competencia que había delegada na Xunta de Goberno Local pois foi anulada por a alcaldía porque non había tempo material a poder executalo. E entón, queríamos saber un poquinho cal é ese criterio de por que o 1,5 IPREM en esas axudas e, en cambio, nas axudas de material técnico para acceso a cadeiras de rodas, camas, etc., é o 5 IPREM. E nos gustaría, ademais, poder ter acceso á información das axudas que se otorgan e ter o listado e os criterios que se otorgaron. Pregunta: están asfaltando vostedes puntos donde carece de asfaltado e sen previsión de colocación da rede de abastecemento? Se o están facendo, están mandando un mensaxe moi claro á veciñanza de que nos próximos anos ese punto non vai ter rede de abastecemento. Vendo o que pasa en Cartomil e na Cruz, entendemos que o Goberno toma a decisión de reconsiderar a súa postura na Marquesa e na Devesa e que con fondos propios dote de abastecemento aos núcleos da Marquesa e da Devesa, senón ese reparto fiscal xa non sería tan xusto. Que pasa cas obras que se modificaron en agosto do 24 aprobouse unha modificación dun crédito extraordinario destinado para unha posible compra das vivendas arriba na Martela, e había desglosado unha serie de importes, e había aí, ademais, unha actuación donde o Partido Socialista condicionaba o seu voto á exigencia do cumprimento desa partida. Falamos de agosto, setembro, outubro, noviembre, diciembre, enero, febrero, e non hai nada. Entonces, necesitamos saber en que punto está esa situación e entendemos que o Goberno cumpla co cometido para que foi esa subvención. E aparte que nos choca un pouquiño que na subvención nas cuantías que aparecen en ese documento, os banquillos do campo da Lomba creo que foron de máis coste que eses. Entonces, explicarnos un pouquiño como se fixo esa xestión económica. Instalacións deportivas. Temos instalacións deportivas de primeira, de segunda e de terceira. Temos as de primeira, que están limpas, cuidadas e ordenadas. Temos unhas de segunda, que están limpas pero sin porterías, e pois temos unhas de terceira, que non están nin limpas, nin teñen porterías, nin teñen canastas, nin teñen vallas. Entonces, fagan un recorrido polas instalacións e non limpen unha, limpen as outras, porque é moi chamativo. Entonces, dediquen un poquinho tempo a que todas as parroquias teñan as instalacións adecuadas. O campo da Lomba ten unha serie de deficiencias graves. Creo que xa foron expostas e consultadas no departamento responsable. O club xa enviou un informe ao respecto e rogamos que de forma urxente tomen medidas sobre o estado do céspede artificial no campo da Lomba, porque se levanta, porque pode haber lesións e porque é unha situación de risco, así como a grada, así como as escaleiras, e que alguén nos explique que pasa se hai un accidente contra os banquillos novos. Vai cubrir o seguro ou vai se facer responsable o Concello da modificación dun banquillo? Sigue tendo homologación, sigue estando formando parte desa actividade segura? Como se resolve en caso de que haxa un accidente? E acaben vostedes, por favor, co asfaltado en Vilas. É dicir, Vilas leva nunha situación de chuvias e no momento que había máis chuvias, vostedes decidiron abrir un camiño. A día de hoxe está, non sei, a última semana non poden ir, pero hasta aí pouco estaba sin asfaltar, e entendo que si igual que non vimos nada publicado en redes sociais.
Ordenanza das terrazas. Señor Bustelo, dicía a xente maior que o que jarda sempre ten, e collese antes a un mentireiro que a un coxo. Vostede dinos aquí ordenanza fiscal, que se pode modificar, que non se pode modificar, que temos que presentar, que non temos que non presentar. Vamos a ver. O 26 de 10 de 2023, o Partido Socialista presenta unha moción para modificar a ordenanza número 19. Votación do Partido Socialista, a favor, Rianxo en común, abstención, PP, abstención, BNG en contra. Modificación da ordenanza número 19. Tamén no pleno 26 de 10 de 2023. Partido Socialista a favor, Rianxo en común, abstención, PP a favor, BNG abstención. Foron aprobadas. Entonces, que nos quere contar? Que historia nos quere vender? É dicir, eu creo que hai que aplicar a coherencia, o sentido común. E volvo a repetir, xa o dixen aí atrás, e vostede o toma como unha ofensa. É dicir, non é o noso cometido, señor Bustelo, chegar a ter que facer este tipo de actuacións, pero o que non pode ser é que nos mintan e que nos digan, ahora sí, ahora no, despois sí, despois no. E o acabamos de vivir ahora en pleno, é dicir, nós non temos réplica, pero o Bloque Nacionalista sí. Bueno, pois, eu creo que temos que ser un poquinho coherentes ao respecto. Os rogos. Rogamos que se arreglen todos os ascensores que a día de hoxe non están operativos no Concello de Rianxo e rogamos que se dote de ascensor ao Liceo Marítimo Rianxeiro, que se dote, sea a través da subvención ou con recursos propios ou a través da subvención que vostedes queiran, pero doten de ascensor porque xa había un proxecto para eso. Por que as fontes tanto da Ribeira como do Parque da Galicia e da fonte da Rianxeira, bueno, a da Rianxeira hai días que non ten agua, que lle falta agua. Por que non funcionan? Fíxose unha inversión enormísima, enorme, e ora funcionan. Hai días que funcionan, hai días que non funcionan. As fontes teñen que funcionar por rianxeiros e as rianxeiras. Son a xente de Rianxo que ten que disfrutar dos seus servicios. Non poñenos no verán cando ven a xente de fora, aí tamén. Pero, maiormente, cando a xente de Rianxo as ten que disfrutar. Punta de Fincheira. Insistimos, aspectos de seguridade. Xa non falamos da balaustrada daqui do campo. Eso xa creo que o deixamos un poquinho ao marxe. Nin falamos tampouco da ponte da ponte de Té do Paseo Marítimo, nin do tramo de paseo que está sin arranxar. A xente, e dixemos tal cual con estas palabras, a xente que pasea polo Paseo Marítimo de Rianxo cae de día. Cae durante o día. Agradecemos que se metan as luces, que se melloran as luminarias, pero a xente cae durante o día. Entón, habrá que facer o que se vos propuxo en aquel pleno de intentar ir por fases. Aquilo que era unha locura. Bueno, pois eu creo que hai que facer un plan de desarrollo e garantizar que haxe unha mellora. Rogamos que se pinte o auditorio e que se fagan as melloras oportunas. Eu creo que ten que haber un informe do Departamento de Cultura de deficiencias, onde hai unha serie de actuacións que lle afectan á parte exterior e tamén á parte interior, ao escenario. Entonces, tomen as medidas oportunas para que o escenario sea un espacio seguro, porque hai moitas veces que hai infinidad de rapaces encima del, e creo que vostedes teñen que ser responsables con ese tipo de actuacións. Rogamos que se arregle o aparcamento que está diante do Toscana, que ten, bueno, varias fochangas nas entradas, e unha vez que está habilitado, pues insistimos en que se mellore. Acórdase vostede, está gobernando, responsabilidade de goberno, aparcamento municipal de Rianxo, aparcamento municipal de Taragoña. Vai vir o Carnaval de Taragoña en 2 semanas. Acórdese do foco, o foco para que a xente vexa, para que cando vai ali nadie lle diga que encenda a luz, poña foco no parque, poña a balaustrada para que lle dé a seguridade á veciñanza
e mande a alguén o día antes a limpar porque huele a orín, a baixada. Quedaría o Concello como unha institución que se preocupa pola veciñanza. Sabemos que a veciñanza de Taragoña, da Burata, está preocupada por unha serie de situacións que se veñen dando na aldea. Entendemos que xa viñeron por aquí solicitándolle un poquinho o incremento da seguridade na zona. Rogamos que se lle preste a atención necesaria e que se lle transmita esa seguridade á veciñanza, non só da Burata, sino a todos eses entornos que foron motivo en algún momento de incerteza. E tamén temos que mencionar de forma específica o Río de Sima, o Lavadero, que haxa máis incremento de vigilancia policial e que o Concello toma a determinación de arranxalo e eliminar todos os grafitis que hai en ese espacio. Rogamos que fagan vostedes atención aos puntos de luz. Entendemos que a tormenta de novembro foi intensa, que hai problemas de suministro, pero van 4 meses. É dicir, a este ritmo non é que aforremos en luz, é que nos van a pagar para poder dispoñer dela. É dicir, presten atención á veciñanza. Semáforo de Taragoña. Non vamos a entrar na discusión de quen ten a competencia ou quen non. Nós temoslo claro, porque se en 18 anos quen fixo o arranxo foi o Concello de Rianxo a través dunha empresa, e sabemos a ciencia certa que a Diputación non ten responsabilidade ninguna, así como tampouco ten responsabilidade a Diputación sobre as luces da Ponte de Catoira, que é a responsabilidade municipal. O que temos que expoñer aquí é que, máis alá das competencias, que vai a pasar co semáforo de Taragoña? Porque falábase de arreglar, a Policía Municipal falaba de arreglar, despois decíase que non, despois que xa non era un cruce peligroso, despois hai un informe do ano 92 que di que xa é un cruce peligroso, despois que ese semáforo non ten sentido telo ali, pero en cambio en Bamio hai un semáforo moi similar ao de Taragoña. Entón, aclarémonos que vai pasar co semáforo de Taragoña, porque a xente está dudando de que se vai arreglar, se non, se vai o Concello gastar 14.000 euros aí ou non. Ao final, eu creo que o fin é o problema dos cartos. Rogamos que se adecente o Centro Cultural de Leiro. Hai unha serie de deficiencias, hai actividade municipal ademais en el, e nos invernos entran agua a través das ventanas, co cal rogamos que na medida do posible se poida solventar este tipo de deficiencias. Limpeza da vía da C305 á altura de Chorente. Eu creo que xa é recurrente, eu invito-vos, teño aquí fotos para poder enseñarvos, é demencial. Invito-vos a que collades o coche de noite, esperedes ali e a que pase un veciño transitando desde a parte alta de Taragoña hacia Outeiro. Sabedes por onde circula a xente? Pola carretera. Pola beira da carretera, non pola acera, porque pola acera está intransitable. E ten que ir tirar ali a basura. E se moven os contenedores, pero os contenedores volven para o mesmo sitio. Entón, eu creo que isto xa é recurrente, xa en outubro xa o dixemos. Entonces, outubro, novembro, decembro, xaneiro, febreiro. Intenten resolvelo. E por último, creo que nada máis. Non temos ningún rogo máis, nin ninguna pregunta máis. O que sí pedimos que señor Bustelo, que nos responda. É dereito da oposición, é que non entendo por que a oposición non nos queixamos de forma clara e directa e só está o Partido Socialista que parece que está molestando. Claro que molesta, pero porque solicita un dereito que lle corresponde, que nos responda ás preguntas dos plenos anteriores, que o marca o artículo 97 do ROF, que ten que responder. Non é cuestión, non é vontade, non é un capricho do Partido Socialista, é un dereito que temos a oposición e o Partido Socialista está luchando por el. Se beneficiarán o resto a costa da nosa exposición. Perfecto. Respóndanos. As escritas no pleno que corresponde, porque mandamos 24 horas antes, e as outras no pleno seguinte, ou se queren pleno. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Empezando polo
empezando polo último que se comentaba en relación á limpeza da AS305, supoño que a estas alturas conocen perfectamente que a AS305 non é unha vía de titularidade municipal, nin a vía, nin as súas beiravías, correspondelle á Xunta de Galicia facer o mantemento das mismas. De feito, faino, seguramente mellorable. Estou intervindo eu, volvemos a abrir o debate sobre cando fala cada un si quere, pero estou falando eu, non? A AS305 de titular da Xunta de Galicia corresponde á Xunta de Galicia facer o seu mantemento. Fixo recentemente unha pasada con maquinaria pesada, non así outra complementaria como viña sendo habitual con brigada de a pé. A situación das beiravías ali onde existen, tamén a falta de beiravías nalgún dos puntos da AS305, nomeadamente un pouco máis adiante do punto que se comentaba entre Outeiro e Casilla, fundamentalmente, e outras deficiencias recentemente tamén incrementadas no que ten que ver co propio firme da estrada. Tuve unha ocasión de trasladar yo personalmente a Consellería de Infraestructuras nunha xuntanza fai unhas semanas, e tomou boa nota das mismas, con compromiso de mirar da súa resolución. Por tanto, esperemos que así sea, non? De competencias vai tamén, ainda que se pretenda enredar con outras cousas, pero de competencia vai tamén a señalización das vías. No caso do semáforo, o semáforo está situado entre dúas vías que son de titularidade da Xunta de Galicia e outra de titularidade da Diputación. Corresponde a estas entidades a señalización das vías. Este Consello non se dedica a poñer stops en ningunha vía provincial ou autonómica, nin a poñerse ao paso, nin límites de velocidade, nin ningún tipo de señalización relativa á seguridade viaria, nin señalización horizontal, nin vertical de ningún tipo. Os semáforos entendo que forman parte da señalización viaria e corresponde, por tanto, aos titulares das vías a súa instalación, incluso o seu mantemento, pero en todo caso a súa instalación ou a súa eliminación se o estiman oportuno en base ao que os técnicos que cada administración teña, non? Nós temos bastantes kilómetros de vías municipales como para, ademais, atender os das outras administracións, non? Preguntaba tamén polos criterios para os criterios relativos ás becas escolares. Os criterios das becas están perfectamente publicadas nas bases da convocatoria. Pódenos consultar, en todo caso, se teñen algunha cuestión máis específica sobre os mismos, formúleno e transmitirase ao departamento oportuno, nos criterios publicados, e se axusta despois a súa concesión, non? Preguntaba por unha serie de asfaltados que se fan prevendo. Os asfaltados que se fanse sempre priorizando aquelas zonas onde non se requiere ou onde non hai pendente levar a cabo instalacións nin de saneamento nin de abastecemento. En todo caso, onde está previsto que se fai intentar traballar en paralelo para que cando se faga o asfaltado ese traballo previo estea feito, non? Como se comentaba, hai a previsión de sustituir eses bancos na zona da Ribeira. O que pasará cos que se quiten, pois queda a criterio noso. En todo caso, non ten que ver co seu uso para outros sitios, senón que ten que ver con que o modelo que se emprega pois pode ser máis favorable para a xente que fundamentalmente utiliza esta zona, non? Preguntaba polos socorristas. Estamos neste momento definindo esas cuestións de cara á temporada de verán, que teñen que ver fundamentalmente con, como poden imaginar, con cuestións de índole orzamentaria no marco da subvención que o ano pasado recibimos para isto, que esperamos este ano tamén poder recibir. En todo caso, imos concorrer ca experiencia do ano pasado, e coa expectativa de poder ir mellorando paulatinamente o servicio, como fixamos o ano pasado, despois de moito tempo sin socorristas nas nosas praias, non? Preguntaba, que creo que ten que ver con unha das anteriores preguntas, que se repeteu en varias ocasións. En todo caso, intentarei contestar.
preguntaba por un compromiso municipal coa carretera de Vilar, Campelo, etc. Non? Nos, no ano 23, a finais do ano 23, levouse a cabo unha actuación importante de en torno a 1 kilómetro no vial que une efectivamente o núcleo de Campelo co núcleo de Vilar, máis próximo ao núcleo de Campelo, que non unha actuación prevista no marco da subvención que o anterior goberno pideu do plan de camiños de Agader. No ano 2024 volvemos a pedir esa subvención para ese mesmo vial, fixose daquela o tramo entre Ourille entre o cruce de Ourille e 1 kilómetro máis adiante, é dicir, 2 anos consecutivos se fixo ese traballo, non en un só, tal como se mencionou. Este ano o que vamos facer é empregar fondos propios para facer unha actuación ali, dado que se axusta perfectamente ao que nós podemos facer con fondos propios, e, sin embargo, vamos dedicar a subvención vamos solicitar a subvención do plan de camiños de Agader, no caso de que non la dean, para facer a renovación do firme do vial que discurre entre Santa Lucía e Atalaya. Temos ali, ademais, unha serie de problemas a maiores do cambio de firme, que ten que ver coa necesidade de eliminar raíces de árbores e outros traballos previos que requiren dun maior traballo, dunha inversión maior, e que se escapan seguramente ao que podemos acometer con fondos e recursos propios. Por eso se tomou esa decisión, e a mellora do tramo entre a Capela, en todo caso Campelo, continuará con outro tipo de previsión. Non preguntaba na pregunta número 7 que pasa coas obras pendentes de licitación do post-2023 e despois do post-2024. As obras do post-2024, deberes sabelo, están aínda sin aprobar por parte da Diputación. A Diputación, a vez que se remiten os proxectos, fai a súa evaluación técnica e aprobos ou non, ou require unha serie de documentación. Neste caso, ningún está aprobado. Pode vostede consultalo con Diputación. As obras do post-2023, unha sí que non só está licitada, senón que nas próximas semanas se finalizará co asfaltado do núcleo, e outra está pendente de que Costas aprobe o proxecto que no seu día se presentou e que despois máis tarde se modificou. Pode ademais tamén levantar o teléfono e consultar en Costas se iso é efectivamente así, non? A pregunta 6 está sobradamente contestada pola miña parte nas intervencións que fixen, así que veño de contestala. O Servizo de Atención Temperá está financiado, como sabe, por parte dunha axuda da Consellería de Política Social da Xunta de Galicia, e con esa subvención coa que financiamos o servicio, co que se financiou este tempo e co que se seguirá financiando durante os próximos meses, coa expectativa de que nun futuro se poida renovar ese servicio, non, con esa chega, non? Contestei, ademais, na comisión informativa, que ten que ver coa aposta, co patrocinio deste Consello en relación ao Festival Mares da Fin do Mundo. Creo que é un festival, un evento moi favorable. Ademais, unha boa noticia que antes que estuvo noutros sitios, pois agora telo na nosa comarca, este ano en Ribeira, polo que supón de intercambio de conocementos, de experiencias, de vivencias entre persoas que traballan no ámbito da pesca artesanal de distintos países, de distintos continentes, que non só teñen ocasión de expoñer as súas vivencias aí a través de distintas curtas, de distintos documentais, senón que ademais se fai con carácter divulgativo, orientado fundamentalmente aos ámbitos escolares, que ademais tuveron ocasión de participar no dito evento, nomeadamente o alumnado do IES Félix Muriel, que non só participou, senón que incluso tuveron a ben facer a súa propia curta, falando sobre as súas vivencias tamén en relación a todo isto, non? Vamos a ver, preguntaba tamén polo custo que pode ter para os veciños a obra que está prevista de ampliación da rede de abastecemento na zona de Cartomil e na Cruz. Os veciños, como
en outras obras anteriores, caso de outras obras anteriores, tanto aquelas que executan empresas a través de distintas licitacións no marco de POS ou outras actuacións, ou actuacións que se levaban a cabo con fondos propios, caso do Barral, caso de outros núcleos. Os veciños enfrontan fundamentalmente o prezo que ten que ver coa acometida e con a extensión da rede, que son os prezos que, en todo caso, o operador que xestiona o servicio municipal, que é Viacua, define, non? Neste caso, ademais, o prezo por vivenda en relación á obra total dista moito dese importe que vostede mencionou. Si, é tan fácil como revisar un plano e tirar medidas, máis ou menos polos prezos de mercado actual. Unha obra destas características para levar auga a estas casas, no caso de que cada veciño lle solicitar individualmente a Viacua, pois podría estar no entorno dos 4 ou 5 mil euros por veciño. O que fai o Consello neste caso, e noutros que fixo antes e noutros que fará, é asumir a obra civil desa actuación, o que supón o montante máis importante da obra, tanto a obra civil previa como a reposición posterior do firme, unha actuación que se pode valorar en moito máis de 150.000 euros, e que o Consello con seus recursos propios consigue abaratar para que os veciños consigan ter unha extensión de rede ali, afrontando a acometida, de acordo cos prezos que calquera outro veciño se solicita a acometida á súa casa, pode verse na mesma situación neste caso co operador que insisto, que presta o servicio neste Consello, non? Preguntaba o proxecto, o sea, unha previsión de proxecto para o Museo do Mar. Este proxecto enmárcase dentro da execución do Plan de Sustentabilidade Turística que no seu día consigueu a Mancomunidade Barbanza-Arousa, que está en execución con distintas actuacións en distintos consellos e con outros de carácter xeral para toda a Mancomunidade, non? No noso caso, en coordinación cos outros municipios, en coordinación co proxecto que queremos levar a cabo, entendemos que o Museo do Mar tiña que ser un punto estratégico no mismo. Por eso decidimos darlle este protagonismo neste proxecto. Avaliouse esa modificación no ámbito da Mancomunidade, no ámbito do Pleno da Mancomunidade. Con ese apoio avaliouse tamén coa Comisión Bilateral coa Xunta e máis arriba en relación coa Administración Estatal que coordina os fondos. Tamén lle deron o visto bo a esta modificación. Alegrámonos que así sea, que nos vai permitir, pois, como dixo, darlle un protagonismo ao Museo do Mar dentro do Plan de Sustentabilidade Turística da nosa Mancomunidade dunha maneira moi importante, ademais de acometer outras reformas no edificio tamén moi importantes, non? Teño notado tamén, preguntarei por como está o desenvolvemento desa actuación prevista no ámbito daquela modificación de crédito que se fixo fai un tempo, efectivamente, por unha liña de crédito, uns créditos que estaban pendentes de execución, que se fixo un cambio da súa finalidade, que se prevé destinar para outras cosas. Algúnas xa se foron executando, outras non. Mirarei cal é o estado das mismas. Creo que o resto fundamentalmente tiña que ver con rojos que teñen que ver con, efectivamente, deficiencias en distintas instalacións das que tomamos nota, deficiencias nas luminarias coas que tomo nota e en outros ámbitos, non? Preguntábase tamén por parte do Partido Popular por se está en marcha algún traballo na fachada marítima. Houve varias xuntanzas xa con este goberno con distintas empresas especializadas no ámbito para tratar de valorar distintos proxectos de mellora, de reforma de todo este ámbito, que vai en paralelo con esas sesións que
portos ten efectivamente pendentes de facer, non? A semana pasada tuven ocasión de falar co presidente, instámonos ademais a continuar esa conversación nos próximos días. Temos pendente a sesión de varios espacios no Paseo da Ribeira e temos, polo menos pola nosa parte, intención tamén de explorar a sesión de outros espacios máis alá do Paseo da Ribeira, non? Outros espacios a día de hoxe de uso previstos, de uso portuario, ainda que non teñen uso de ningún tipo, e que entendemos que pola nosa parte pois que lle podíamos buscar outra finalidade previa adecuación e demais, non? Bueno, aí hai unha negociación que facer, hai un traballo de tira e afloxe que facer, nos faremos a nosa parte, en todo caso, bueno, a vontade sempre por parte do presidente, incluso por parte do conselleiro, é a falar destas cuestións, son plenamente conocedores de cal é a situación, entendo tamén os motivos que les argumentan, pero, bueno, trataremos de chegar a un consenso que a todos nos poida beneficiar e no marco deso, pois, despois, a partir de aí, estudiar xa con unha previsión de sesión, de non sesión, de outras fórmulas, pois os usos que nós podemos facer da fachada, os proxectos que nós podemos plantear para a fachada marítima e aqueles outros actuacións, proxectos que incluso, ainda que nós poidamos deseñar, proxectar, que cabe demandar de outras administracións, non? Bueno, comentaba tamén o tema do Museo do Mar, que creo que xa comentaba. Bueno, salía un tema de presencia de ratos aí na zona de Río de Sima. Mirarei cal é a situación. Hai unha entidade, unha empresa que normalmente se ocupa de levar a cabo este tipo de actuacións cando se detectan presencia deste tipo de roedores. Fano rápido de maneira eficaz. Despois miraremos se xa están avisados, se xa viñeron ou se cal é a previsión nese sentido, non? Comentaba tamén o tema dos socorristas. Esperemos, efectivamente, poder non só contar da mesma maneira que o ano pasado, senón incrementar o servicio e que estean nas mellores condicións de traballo oportunas, non? Dentro sempre das nosas capacidades, pero, bueno, miraremos de que eso sea así, de ano a ano ir adiantando, non? Comentaba tamén, dentro do Partido Socialista, o tema dos bancos. Bueno, aí tamén entendo que é un debate sin fin. Podemos opinar sobre a estética, materiais ou distintas cuestións. Bueno, neste caso, a nos pareceu-nos este modelo que en breve se instalará o máis adecuado, un modelo ademais feito con plásticos reciclados, con entidade que no marco deso desenvolve distintas actuacións moi importantes no ámbito do ámbito dos servicios sociais e demais. Entón, é unha aposta por moitas cuestións, tamén polo seu deseño, insisto, pensando nas persoas que máis usan ese espacio ao longo do día, non? Tomo nota do que me comentaba sobre os contenedores na rúa do hospital. Cabe instar, por suposto, a ser vigilantes coa cuestión, instar a todo o mundo que hai un servicio de recollida de voluminosos porta a porta. Prácticamente, entón, non hai necesidade ninguna de facer esas actuacións. Despois, incluso dá máis traballo, efectivamente, unha vez que se detecta, pois, xestionar nosos avisos, e se non está coordinado coa empresa que presta ese servicio, entón poden acabar que boten máis tempo na rúa do previsto. Mirarei cal é a situación, en todo caso, requirirei a súa corrección, non? Fomos revisar recentemente o tema dos salvascaleiras instalado no Liceo. Houve un problema de unha avería no mismo, faltaban unhas pezas que non se sabía moi ben que modelo se tiña que empregar para a súa reposición, por cuestión de que era unha instalación con uns poucos anos. Ademais, os técnicos que normalmente nos axudan nestas cousas foron facer a revisión, eles tiñan da súa man a resolución. Nos insistimos en que o fagan o antes posible, tendo en conta que, ademais, efectivamente, o uso que se fai desa instalación por persoas maiores ou con mobilidade reducida, non? Nese sentido, comentábase tamén, creo que por parte de varios grupos, non sei, cuestión que teñen que ver cos ascensores, ou ascensor
o do parking de Taracoña non funciona de ninguna das maneiras, está completamente avariado, nin cabe resolución posible, que ademais hai un problema de corrosión moi importante que ten que ver cos problemas de filtración de auga de todo o inmoble, etc. Non? Entón, bueno, ese ascensor está completamente inutilizado. Non así os outros que se mencionaban, por suposto, non? O que ten que ver co Centro Cultural de Taracoña, ainda hoxe mesmo tivemos que facer unhas xestións en relación a iso, por, bueno, unhas revisións que hai que pasar, motivadas por un cambio dunha normativa, bueno, distintas tramitacións bastante enfarrajosas que teñen que ver con isto, que levan a que se demore a cousa máis do desexable, pero está encamiñado, en todo caso, para que se resolva canto antes, igual que esperamos que se resolva o que ten que ver co ascensor daqui da casa consistorial. O problema que ten fundamentalmente é que no foso do ascensor acumula moita cantidad de auga cada vez que chove, e a dificultad que ten é, bueno, por cuestión de cotas, sacar esa auga dai, non? Entón, bueno, vía gravedad, pois resulta difícil, dado que está rodeado de outras instalacións e de outros inmobles, instalar pois outro tipo de solucións de bombeo e demais, pois tamén ten unhas dificultades, xa non de índole económica, senón tamén polo propio espacio. Entón, bueno, eso é o que motiva fundamentalmente que a dificultades para a súa resolución, porque cada vez que chove, de feito, bueno, eu creo que ás poucas semanas de entrar nós aquí, que fixéramos unha revisión, tiña máis de medio metro de auga, por tanto, eso, ainda que se va así, vai acumulando hasta chegar máis ou menos a esas alturas de auga, non? E comentaba tamén o tema de xogo dos bolos. Antes tamén, por parte do BNG, se falaba das luces da Ponte de Catoira. Tamén, recentemente, tuve unha ocasión de me xuntar coa diputada de Vías e Obras da Diputación a valorar, bueno, distintas cuestións pendentes, moitas delas das que saen aquí no pleno en moitas ocasións. Unha precisamente, pois, o tema, por suposto, do cruce de xogo dos bolos, a falta de beirarrúas en distintos tramos das estradas provinciais, como insisto, que aquí se comentan varias veces, zona de Palleiro, zona de Abuín e Brión, bueno, seguro que me deixo moitos outros atrás. En todo caso, levouse unha lista detallada das mismas, incluso proxectos xa máis desenvoltos, non? E cando eses proxectos máis integrais tamén as reparacións puntuais. Falouse do tema das luces da Ponte de Catoira, non só das luces, senón tamén de problemas na cuberta, que houve tamén polos temporais recentes, que fixo que se levantaran parte da cuberta en algún dos tramos. Comentouse, de feito, inmediatamente despois o fomos revisar con uns técnicos. Tamén, que sei eu creo que nun pleno anterior, tamén por parte do BNG, a cuestión da ponte que cruza o río Té, que tamén leva un tempo rota por un accidente que li houve. Tamén comentamos, están, bueno, pendientes de unha valoración feita, está máis ou menos previsto, pero, bueno, dentro de que a Diputación, dentro do seu plan de traballo de conservación anual, pois o acometa. Recentemente levaron a cabo unha actuación que levaba moito tempo pendente na zona de Leiro, por unha beirarrúa que levaba fundida durante, bueno, eu creo que xa incluso anos, e desenvolveuse aínda no mes pasado, non? Non quero dicir con eso que estas outras actuacións se vayan demorar tanto, espero por suposto que non, pero, bueno, en todo caso, tuvemos ocasión de trasladarlo a deputada personalmente, pois eso fai apenas un par de semanas, bueno, con toda a naturalidade e cordialidade, pois se foron avanzando nestes asuntos, non? Bueno, creo que fui máis ou menos contestando a todo. Non sei se desde o público hai algunha pregunta ao rojo. Se non, damos por rematado. Señora secretaria, gustaríanos que constara de forma escrita na acta, sabemos que está grabada e que de forma digital, pero que nos falta por responder de forma explícita as preguntas 1, 2, 3 e 6. Moitas gracias. Sí, non sei se hai... Sí, claro. Boas noites, eu non son de ningún partido político, simplemente son unha cidadana máis do pobo de Rianxo,
do pobo de Rianxo, perdona que estou un pouco nerviosa, que non estou... E acudo a este pleno por primeira vez simplemente para escoitar o do imposto do cobro de tasas do vado permanente. Eu, en este caso, poño a voz de meu pai, de meus pais, que son os que aos que lles afecta. O noso caso é que non temos nin beira rúa, non hai aceras, nin ramplas para entrar, para acceder á nosa casa. Hai unha liña amarilla que proíbe o estacionamento diante do portón do garaxe, polo que nos informaron os municipais que non tiñamos que ter, anos atrás, que non tiñamos por que ter o vado permanente, xa que tiñamos unha liña amarilla que proibía aparcar diante. Non solicitamos en ningún momento en todos estes anos vado permanente, non entendemos o cobro dos 4 anos anteriores, posto que non tivemos este servicio, máis ben era o servicio de todos os clientes dos comercios colindantes, sobre todo o antigo Eroski, para aparcar diante da nosa entrada, aínda habendo liña amarilla. Neste caso, meu pai nunca xamais chamou aos municipais para protestar, por culpa deste mal estacionamento. Os nosos coches dormían fora por culpa de non poder acceder ao noso garaxe. Tiñamos que buscar os propietarios dos coches mal aparcados diante das nosas entradas. Entón, por que temos que pagar por un vado permanente que nunca tivemos e que raramente podíamos acceder por ter aparcado aí diante outros vehículos? Escoitando todo este pleno, a miña vexo que ninguén está enterado do que nos expuxemos ante as cartas que recibimos. Pois nos deron 10 días hábiles para solicitar e replicar as nosas cuestións, e vexo que ninguén as debeu de ler. A miña pregunta é: leron as solicitudes e a documentación que presentamos no rexistro? Non tivemos este servicio nos 4 anos anteriores, nin actualmente, que eu creía que non haber máis, que como se cerrou o Eroski, que xa poderíamos acceder, pois non podemos acceder ao noso garaxe. E gracias. Grazas a vostede. Falamos todos aquí, non? Nos particular do que ten que ver ca ordenanza en si de maneira xenérica. Desconoso, no seu caso en particular, se además motivado por todas estas situacións que se deron nos últimos tempos, hai que pode haber, por suposto, como en calquer outro, se pode haber algún error particular nese caso en concreto, si non, se caben outros tipos de aclaracións. O seu caso en particular desconoso, por suposto. En todo caso, se lle parece, podemos ahora mesmo tomamos nota, xuntámonos un día, vemos esas alegacións que se presentou, que todo o mundo pode presentar, porque que unha cousa se faga polos motivos que antes expuxemos, non é óbice de que en determinados casos xurdan errores na súa tramitación, na súa xestión anterior ou calquera outra cousa, faltaría máis, igual que outras veces tamén se hai errores no cobro do IBI, do lixo por duplicado, cousas destas que o que hai que facer é o que vostede fixo, reclamar, ver se está ben ou se está mal, e non hai problema ningún. Revisámoslo, falámoslo e analizamos ese caso sin problema ningún, faltaría máis. E gracias pola intervención. Sí. Quería facer outra pregunta con respecto ao tema. Non, creo que se vea, non? Sí. Para que quede grabado. Bueno, recibimos tamén a famosa carta. Eu entendín, tal como viña a ordenanza, pono previa solicitude. Nós non solicitamos vado nunca. Non sabíamos que era obligatorio solicitalo, tampouco. Non temos raya amarela pintada. O sea, a nós, como estamos cerca da clínica, apárcanos diante, e nós hai veces que tampouco podemos sacar o coche se está dentro. Non temos garaxe, está ao lado da porta. E que criterio se usou, que non me contestaron as alegacións aínda, que criterio se usou para cobrarme como comercio ou empresa? Porque a miña liquidación dos 4 anos anteriores nunca, quero deixar claro, que eu estou disposta a pagar os impostos que me correspondan, como todo o mundo. Agora, nin máis, nin menos. Eu non fui informada, aí pon previa solicitude, que había que solicitar obligatoriamente vado, está sin pintar de amarelo,
non teño comercio, podedelo ver nos arquivos ou nos ficheiros do Concello, e vais ali, unha visita, simplemente ali, veredes que non hai comercio ningún nin industria. Nada máis. Moitas gracias. Bueno, dixo yo exactamente o mismo, non? Unha cousa é as ordenanzas en sí, o seu debate sobre as mesmas, outra cousa é que, nomeadamente en algún caso, a súa aplicación non fora correcta, porque ao final a xente é xente que xestiona e todos cometemos errores. Si, evidentemente, se vostede nunca tuvo nin ten un comercio ali e se fixo ese cobro, igual que se podría facer no lixo, aplicarse a tarifa de comercio non tendo, está claro que se trata dun error, fixo o que tiña que facer, presentar a correspondente alegación, os técnicos farán a valoración da mesma, pero en todo caso, independentemente deso, podémolo, faltaría máis, abordalo personalmente, ver o caso particular, e falámoslo tamén nos cos técnicos, todo o que haxa que corrixir nese sentido, hai no que corrixir. Unha cosa é a ordenanza así, os debates que podemos ter aquí sobre a súa aplicación, outra cosa é que, nomeadamente, en algún caso, ou haxa un fallo de aplicación. O sea, eso non o nego, porque, bueno, todos cometemos fallos no noso día a día, non? Ahora sí, damos por rematada a sesión.